Pois benvidas e benvidos á 32ª edición do Festival de Teatro Galego, Case Nada, que leva o nome en memoria de o noso Celso Parada, Sito, verdad, María? O noso Sito. É un orgullo estar rodeada destas pedazos de mulleres, artistas e actrices e directoras, escritoras, dramaturgas, hai de todo. Despois viredes o resto das compañeiras. Imos falar sobre as mesas feministas outro ano máis. Levamos xa moitos anos apostando e falando e reivindicando e parece que isto non se acaba nunca. Por un lado dame mágoa, sempre facer outra mesa porque diste, jolines, outra vez reivindicando, cambiou moito o percal. Non cambia nada, ou cambia moi pouco, ou vai moi lento. Entón, por un lado, digo, mágoa, porque as cousas non cambian, pero por outro lado estou tan contenta sempre de estar apoiada, rodeada de pedazo de mulleres todos os anos, o sea, con un talento bestial que é o que queremos reivindicar aquí. Ver o talento nas artes, en concreto, o que nos pasa ás mulleres, ás actrices, ás artistas, ás dramaturgas, nas artes. Imos a comenzar por... Hoxe hai dúas mesas en concreto. A violencia de xénero escondida na arte é o título da primeira e a segunda é amor versus sexualidade, ferramentas de subxugación ao rol feminino. Entón, para cada mesa van estar compañeiras estupendas falando, expoñendo as súas experiencias, as súas vivenzas e despois estará María Armesto, que é a que vai a conducir é o timón destas dúas mesas. Estou super agradecida a todas. Quero decir de María Armesto en concreto, porque ten un currículum tan increíble, ademais é apaixoante como ela, porque ela é así. A María coñezo dende fai moitísimos anos. Ela é, bueno, un volcán, porque eres así, María, é un volcán e ao mesmo tempo é un amor. Comprende e atende sempre a todas as compañeiras. No Festival de Teatro de Cans tamén teñen, o sea, mesas que todo... de Cans, perdón, cómico festivo de Cangas, que estamos de Cans estos días. Acaba de pasar, eu teño aí metido. Entón, bueno, María, bueno, teño que decir tamén que tive a fortuna de que me dirixiras a min e a Fran Paredes o texto de Fassbinder tan maravilloso. Ai, que bonito. Hai que retomar, María, hai que retomar. Maravilloso. E estabades divinos, un e outro, Que vos recondo. E Fassbinder, que é bestial. Bueno, María Armesto, señores e señoras. Dramaturga, directora de escena, vocal coach, que eso non sabía eu, do vocal coach. Darlle a todo, María. Titulada superior de Arte Dramática pola ESA de Galicia, especialización en dirección e escena e dramaturxia, por suposto, fórmase en canto en Madrid, París, Viena, Barcelona, en fin, máquina. Especializada en bel canto, que eso tamén, o sea, o descubrín agora. Mira que te coñezo dende fai anos, bueno. É unha técnica. É unha técnica. De verdad, María, eres unha caixa de sorpresas. Bueno, dirixiu a moitísimas compañías, fundou Teatro do Adro tamén. María, funda a compañía Teatro do Adro, dirixe Trepa no Coqueiro, era unha compañía... cando cheguei a Galicia de traballadores e traballadoras, sobre todo de Citroën, de Vigo, de Teix, era unha compañía de amadora de traballadores. Pero sei que montaron un esmo maravilloso. Que ben, María. Bueno, Teatro de Ningures, por suposto, e Pífano Teatro. Bueno, María, como vos digo, é unha todoterreo. Deixo vos en mans dela, por favor. Eu calo, agradezo a Carlos Ledo, o director do Festival de Teatro Galego, que leva 2 anos aí levando a batuta, e que siga apostando por estas mesas feministas. Eu xa o comuniquei, pero, bueno, volvo a comunicalo, porque xa veixo que están os medios, entonces aproveito de novo, por si acaso, para que xa este sexa o último. Eu deixo a dirección fai 2 anos, na xeral, en mans de Carlos Ledo, agora son a directora artística de programación, pero como dixen, 1 ano, 2 de transición, vale, este sería o terceiro que ven, pero eu xa non vou estar. Pero nestas mesas o meu compromiso vai a seguir, vale, porque hai que, bueno, o equipo, Carlos Ledo xa vai a terme aí para o que precise, vale. Carlos Ledo é
a outra fémina de estas mesas, porque sei que está apoiando e seguirá tamén apoiando as mesas, vale? Entonces, bueno, pois comeza a 32ª edición do Festival de Teatro Galego coas mesas feministas. María, arranca. María, pasas ti. Bueno, pois como que... Vale, pois vou para lá. Espérate, que cambiamos o letreiro. Si, por Dios, que non me perdan de vista. Que non me perdan de vista. Saiba quen é. E o micro. Vale. Bueno, pois, educadamente e con corazón tamén agradecer a este Festival de Teatro Galego do Carballiño recentemente bautizado con nome dun amigo querido e un gran profesional que era Celso Parada, que faga dende hai uns anos estes encontros e estas mesas para un pouco seguir traballando na tan necesaria equiparación das mulleres, a normalidade dos xéneros binarios, home e muller, do que faga falta e da igualdade entre mulleres e homes. Entón, dito isto, grazas tamén ás que estades aquí, e son militante feminista desde pequena, unha desgracia que teño, entón me gusta cando estamos nunha mesa, ainda que perdamos un tempiño, dedicar 5 minutos ao currículum, porque hai unha cousa que pasa constantemente, por exemplo, nas compañías de teatro, normalmente se pon elenco, tal, produción, compañía, tal, e eu sempre lle pregunto a compañías míticas, mire, quen leva a produción? E quen a vai levar? A levo eu. Casi sempre a produción das compañías está nas mulleres. Si son nas mulleres, na parella, na irmá, no que fora. Pero non figuran despois. Digo, pois hai que poñer o nome de quen fai a produción e hai que poñer o nome en todo. Hai que cagar un cuesquito al lado onde vayamos, porque isto despois é o que fai historia. Por iso estamos borradas da historia. Entón, a nos educaron a ser moi sencillitas e dicir, no, yo nada, actriz, un poquito... No, amiga, no. Entonces, Mónica Sueiro, directora de escena, actriz, dramaturga, diseñadora de vestiario e pedagoga teatral, diplomada en Magisterio pola Universidade de Santiago de Compostela, licenciada en Psicología pola Universidade de Vigo. Comeza a súa formación na aula de Teatro Universitario de Ourense con Sala Vela. Continúa a súa formación con grandes profesionais de interpretación, da dirección e da creación escénica, tanto do panorama nacional como internacional. Traballa como actriz en montaches de compañías como Ansia de las Artes ou a Factoría Teatro. Conxuga dende sempre o seu traballo de actriz co deseño de vestiarios para diversas compañías. Dirixe e profesionaliza a obra Arribada do Descubrimento para o Concello de Baiona, dende hai, non me acordo cantos anos. 14 anos. En 2011 crea a compañía Matresca, que estivo vixente ata 2014, desenvolve dende o ano 2000 o seu labor como pedagoga teatral e directora en diferentes institucións galegas e obtén varios premios con aqueles grupos aos que dirixe. Alterna a actividade escénica coa docencia teatral na aula de teatro de Baiona e en talleres con diferentes colectivos. Despois uns anos concentrada na dirección de escena e na pedagogía teatral, retomou o seu proxecto como intérprete, atendendo os códigos escénicos que a ela lle interesa, na procura de novas linguaxes. Os dous últimos traballos que eu teño constancia son 15 minutos e Desalento. Subterránea. É subterránea. Hai un terceiro. Algo sempre se queda aí. Bueno, entonces, Isabela Hermida, aquí á miña dereita, licenciada en Filosofía, máster en Teatro, Música e Danza, doutorada en Artes Escénicas, cunha tese sobre María Casares, que xa che dixo que me tes que pasar, non sei, está publicada, verdad? Sí, estou nelo, publico un libro basado... Porque ela ten tamén publicacións, non? Sí, varios artigos. E algún está relacionado con María Casares? Sí. Non sabía se era tese ou non. Sí, no, pero bueno, a tese de todas formas está colgada en Cultura Galega, está colgada na página da universidade, é fácil de eso, non pasa por mí, non pasa nada. Pero estou facendo un libro basado na tese, en galego, para presentar con motivo do centenario de María Casares este 2022. Pois, eso, repito, licenciada en Filosofía, máster en Teatro, Música e Danza, doutorada en Artes Escénicas, cunha tese sobre María Casares. Defínese como actriz e bailarina en constante aprendizaxe. Traballa como bailarina e actriz en diversos espectáculos de danza e teatro. En cine, traballou en El Gusano, de Manolo Pastor, en Héctor, de Gracia Querejeta, en Camarón, de Jaime Chávarri, entre outros. En televisión, en series tan míticas como Libro de Familia, Escoba, Casa Manola, etc. E logo ten estas publicacións en revistas especializadas e
en xornais. E agora me vou a... Vemos que é interesante decir o que facemos as mulleres porque está feito aí, non todas, pero moitas. Genao Amonde, directora, actriz, creadora e investigadora, titulada superior en dirección de escena, posgrado en artes escénicas, se me equivoco con algo, vinculada... Tamén son doutora. Doutorada, ves? No que eu atopei non o encontré. Esa outra historia, cando as atopei antes, dixen, hai que facer Wikipedias de todo Dios, porque de pronto, sí, porque ti queres acceder a unha información. Eu, por exemplo, estes días, a Beoela pedinlles un microcurrículum, pero si vos leo que me poñen, actriz, directora e un poquito, como digo eu de min mesma, con sentido de humor, muller albóndiga. Sí, facemos de todo. No, pero hai que decir o que realmente tanto. A mí, eso non sabía que xa estaba doutorada, perdón. Pois doutora, doutora tamén. Aplaudímoslo, que xa. Vinculada durante anos ao Matarile Teatro, ao Teatro Galán, ao Festival de Danza en Pé de Pedra. Artista residente no Centro Coreográfico Galego e no CDG co proxecto Corpo, Puta, Vaca, Berro. Fundou a compañía María Parra, mítica compañía, onde dirixiu espectáculos con dramaturxia propia, como Mullerona, como lle gusta ela que a chamen, non? Algo por aí de muller que está. Son para nenas e indignos. Forma parte da creación e dirección de diversos espectáculos de artística. Dirixiu o mítico espectáculo de Elisa e Marcela da compañía Panadería, que o que acadou o premio María Casares a mellor dirección. Directora na produción do CDG no Neorretranque Posmorriña, no 2019, no proxecto Vacaburra, xunto a bailarina Andrea Quintana. Este é o que acabades de facer agora, non? Sí, acabamos de facer como tres, bueno... De estrear. Sí, acabamos de estrear agora Festinalente, pero estreamos xa anteriormente 2 ou 3 máis, que agora, cando me des a palabra, xa vou tamén a por esa visibilización, porque non saiu en ningún medio. Ves? Importante. Creou unha conferencia performance baseada na súa tese doutoral que era Sexualidades degeneradas na práctica escénica contemporánea, que é outra tese para ler. Na actualidade traballa con Matriosca Teatro nun novo proxecto que promete e que se chama Comando Comadres. Entón, dito todo isto delas, sabedes vestes que estamos con xente preparada con que pode ter criterio do tema que nos toca falar, non? Que é a violencia de xénero nas artes, non? Eu leín, non? Que dende Grecia a violencia existe, incluso falan de que na Edade de Ferro, no Paleolítico, se atoparon, e aí había máis igualdade, no sentido, dicen que na violencia, que non había tanta violencia, no sentido de que todas as mulleres facían todo tipo de traballos, igual como solo que elas, ademais, cuidaban os fillos, non? Pero pescaban, tal cual. O que sí parece ser que hai antropólogas que descubriron cráneos de mulleres que non eran por morte dun animal, sabes, como un tigre ou algo, senón que eran un ostiano, pouco. Pero bueno, realmente na nosa cultura a violencia está nas artes dende Grecia, non? Na literatura, no teatro, nas esculturas, nas artes, na plástica, vemos moito porque está cheo de raptos, violaciones, absolutamente. Todo está, hai violencia, non? E logo depende tamén da grande violencia, tamén despois hai as pequenas violencias da que seguramente todas podedes falar, tanto no teatro como fora. Neste tema da violencia, a veces, unha das cousas que anotei por aquí, que estamos tan metidas nas ideas androcéntricas, non? Que estamos nun código que está culturalmente construído, non? Polos homes, pola maioría, non? Por patriarcado, máis que polos homes, porque hai mulleres patriarcais, tamén. Hai que decirlo e que tamén. Sí. Pero o ideario é androcéntrico, non? E todo, eu vexo que moitísimas das mulleres creadoras tamén creamos con ese imaginario. O sea, entonces, por exemplo, o que vos facedes na panadería ou en determinados espectáculos ten ese interés de transgredir e de inventar un novo... Como nos vemos a nós mesmas? Como son os nosos corpos? Son como nos reflicten?
tenemos que ser sempre la chica 10, o la vieja, o la gorda, o la... Entón, están nas nosas mans, porque ninguén o vai facer por nós, modificar ese modelo que se emite, tratar de mostrar nas artes mulleres como nós, normales, tranquilas, empoderadas, con máis medos, o que eu teño medo unha cousa e outro non, ti tes unha cousa, porque tal. Bueno, en fin, a violencia está no teatro, creo que desde o seu inicio tamén, inda que na comedia grega, por exemplo, xa hai máis xogo, a veces nalgúns autores, non? Pero está, como sempre, todo será, aquí vos invitábamos un pouco a como vivides hoxe, século XXI, as mulleres que aquí estades, esa violencia na arte en xeral ou na arte que máis que vos toca máis próximo, non? Si queres que tú xa estabas aí para falar o espectáculo que decías. Non, pero xa que me das, eu comezo xa... Saca Marta, si queres. Ah, sí. Non, eu comezo xa, como sempre, pois eso, eu comezo xa, por exemplo, denunciando, non? Dis a día de hoxe, se non estou errada, o CDG vai estrear unha produción con personaxes femininas que se chaman, personaxes de mulleres que se chaman Avoa de, Nai de, Muller de. Directamente non teñen nome, non teñen nome, non teñen identidade. Pero que textos? É un texto de Camus, claro, pero o que me dice, se o texto é así, e co que ti dicías, eu retomo por iso, non? Retomo con que sempre nos escudamos, ou hai algunha xente que se escuda con iso de que, pero xa era así dende os gregos, que se escudan no canon, o canon hai que cambiálo, e non me vale, se retomas. A miña pregunta é, para que retomas ese texto a día de hoxe, se non o cambias, ou se non das outra opción, non? A mí me parece un escándalo que hoxe, ademais, unha institución como o CDG, que acaba de firmar as temporadas de igualdade, non? Que se faga un espectáculo con Avoa de, Nai de, Muller de. Queremos identidade, eso é unha violencia, non? A mí unha das violencias tamén que, como dicías, que igual nos estendemos despois, me interesa tamén é a violencia simbólica, que é unha das violencias que creo que na nosa profesión, non? Como traballamos coa imaxe, como traballamos con das máis importantes, non? Que curiosamente, o sea, que hoxe en día sigamos así, a mí me parece que é bastante indicativo do que pasa, non? É bastante, para min é como bastante problemático, non? Creo que é algo moitísimo máis extendido do que pode parecer, non? E creo que é algo reiterativo e que segue a ocorrer, non? Menos, bueno, aproveito tamén para agradecer a estes espazos, non? Que sí que nos dan esa posibilidade, e dicías ti, Josi, non? Que hai que faceros, claro que hai que faceros, hai que seguir facéndoos, e o que tamén falábamos con Mónica, o que necesitamos tamén para min é como eso, como moita formación, porque aínda, sabes, ti acabas de dar como dúas claves moi importantes para min, que é como considerar que esta sociedade estas violencias se dan porque hai unhas estruturas dun sistema que funciona dun xeito determinado, non? E que creo que o noso traballo só pode ser intentar averiguar como funcionan estes mecanismos para intentar desmontalos. Creo que é o único xeito que podemos facer, non? Entón, pois iso, pois temos que denunciar determinados comportamentos que seguen a ocorrer e que o curioso é que ti se yo dis, din, que non nos dimos conta. Pois hai que darse conta. A estas alturas da vida xa hai que darse conta destas cousas. Estamos fartas como intérpretes, que eu tamén pasei por ser intérprete, estamos fartas, porque todo o mundo dicía, a min cando pasou isto todo, chamaronme, Gena, non sei, Nai de, filla de, ti a que vas ao casting? A muller de, eu vou a boa de. Sabe, non poden seguir pasando estas cousas. Así que vai por aí a primeira pulla xa. Moi ben. A primeira denuncia. E despois, no que dicías ti, por exemplo, iso, non, do currículum e tal, tamén outro dos puntos que se quedes tamén... Eu lanzo puntos e logo vos me recolledes e dicías, vale, tamén. Non é iso que é a invisibilización, non? Eu creo que teño un máster en invisibilidade, son unha muller, teño un don, é un superpoder, non, que temos, que somos invisibles, que a mí me parece como alucinante, non? Que eu sacolle partido, non vayas a creer, pero bueno, vale, eu sacolle ás veces partido a ser invisible, pero quero dicir que, sabes, que, por exemplo, que ti dicías xa non só do currículum, non?
senón que eu levo, mira, aproveito que está aquí Luma, eu levo dende 89, 90, elas sabe ben que levo dende aí, traballando con Matarile, co Teatro Galán, en distintas compañías, ou seja, que eu levo 30 anos traballando no Teatro Galego. Sistemáticamente son invisibilizada, sistemáticamente. E podería dar exemplos rotundos e absolutos, volvendo tamén a esa máxima de que o persoal é político, non? E o persoal é político non só para contar a miña vivencia e iso que lle chaman queixa, que tamén, que debemos de ter os nosos espacios para poder comunicarnos e falar das nosas vivencias, pero non é queixa, é denuncia, que para min é moi distinto. Non é queixa, é denuncia, chamase así. Entón, creo que iso tamén é moi importante, non? E un día, como dicíamos con Mónica, vamos a facer o libro dos agravios, que vai a ser unha enciclopedia que vai a ter varios tomos, varios supertomos, e retomo agora a violencia simbólica. Se me permite que me estenda un pouquiño, vou contar só unha que creo que é bastante extrema e que é bastante indicativa, non? Do que me pasou, por exemplo, a min, non? Que tamén é queixa, tamén é denuncia, tamén deixo aí, para empezar, duro, rápido, arribita. O que me pasou a min é que eu estive durante moitísimos anos sendo, por exemplo, pagando a miña cuota da Asociación de Actrices e Actores Directores de Escena de Galicia, e ademais foi un vogal de ensino durante un tempo, o cal a xente que sabe que nas asociacións o que quere dicir iso é que ti faz traballo de xeito altruista, non? O sea, traballas. O caso que durante houve un momento que eu mirei, que eu son despistada nos números, a verdade que é verdade, así me vai tamén. Mirei e deixaran de pasarme polo banco a cota da asociación. Isto é total e absolutamente verídico, vale? Que a xente lle fai moita gracia, pero... chamei o meu banco e dixenlles que pasa, que non me... Ah, non, foron eles, deixaron de pasala. Entón chamei a asociación e dixenlles, hola, que pasa que deixachedes de pasar a miña cuota? E o secretario da asociación quedou cortadísimo, dixo, espera un momento, colgou o teléfono, non daba, voltou, tal, mira, perdoa, é que estás de baixa por defunción. E eu lle dixen, como? A ver, eu teño un sentido de humor moi negro e eu a estas cousas saco un partido. Escojoneime de risa e dixenlle, a ver, espérate un momento, como que estou de baixa por defunción? Si, non sei como pasou isto, tal... E dixenlle, e logo, e nos obituarios non me sacache, nos obituarios das María Casares, porque, a ver, hai que recoñecer que tería a súa gracia, non? Estar ti ali e dicir, estou viva! Sería unha cousa bastante teatral, ademais, non? Que iría moi ben, non? Sería un xeito de darlle a volta. E dixenlle eu, a ver, xuro que non sei como pasou e tal. E eu dixen, non sei como pasou, pero eu estive na directiva, e na directiva sempre se fai nas reunións, un dos últimos puntos que se sempre altas e baixas. Se alguén dixo baixa Genaba Monte por defunción, igual espero que algunha compañero ou compañeiro iso lle estranara, pero non foi así. Isto debe de ser hai 5 ou 6 anos, e o que digo é que sigo esperando que alguén de algunha directiva que haxa, non se trata de ser culpable ou non, pero creo que o mínimo que me merecería sería que alguén levantara o teléfono e me dixera, Gena, disculpa, estás viva, sabémolo. Creo que máis violencia simbólica que matarte, non sei se hai. Pero a min mataronme. Así que, con isto, un exemplo bastante clarividente, non? Entón, quizáis será que hai moita xente que me quere ver morta. Deixo vos o paso. Estamos aquí, non, Hágame igual, No, tes o micro ao lado. A paira en línea, non? Bueno, antes de nada... agradecer o Fetega, a Josi, a Carlos, convidarme a participar con estas compañeiras de batalla nestas mesas tan necesarias, porque, como sabemos, queda moito camiño por percorrer, así que, polo menos xuntas, moito millor e moito máis fácil camiñar cara á igualdade real e empezar tamén a dicir as cousas, a que seamos altofalantes e poder dicir as cousas claras, que polo menos as mulleres por fin teñamos esa valentía, porque parte do problema do machismo foi que moitas veces
dados condicionamentos sociais, culturais, incluso familiares, de, bueno, non te metas... Vale, perfecto, pues agradezco moitísimo. Sempre nos ensinaron ou nos destinaron a ser absolutamente sumisas tamén con ese discurso, a non molestar, a bueno, muller, non creas problemas. E eu creo que a todas nos pasou como intérpretes moitas veces este tipo de situacións que cando nos atrevemos, demos un paso adiante e dixemos claramente que isto non era digno. A min pasoume nunha produción de televisión concreta, que eran uns sketches cómicos, pero absolutamente terribles, onde, para empezar, o 90% era dun machismo non oculto, senón evidente e claro, onde as mulleres sempre éramos, por suposto, como sorte, as coprotagonistas, cunhos roles moi determinados, os actores, compañeiros actores, daba igual como foran. Físicamente, de idade, eles facían de nenos, de vellos, de guapos, de galáns, de feos, daba igual. E nós non, estábamos absolutamente determinadas a roles moi concretos. Entonces, que pasa? Que é verdad que a transmisión do discurso machista e da violencia de xénero realmente está presente nas artes escénicas ao longo de toda a historia. E por qué? Porque realmente as artes escénicas non deixa de ser un reflexo do que é a sociedade. E isto chega un momento que se retroalimenta, ese é o problema, que hai que romper, hai que rachar o discurso, porque unha cousa, a realidade retroalimenta a ficción e a ficción retroalimenta a realidade. Entón, o que falábamos, de que hai que cambiar o paradigma, hai que empezar a construir ficcións e relatos artísticos en prol da igualdade real, da denuncia, fomentando a capacidade crítica. Eso para empezar. E despois, perdón, eu quería dicir que para min o factor determinante, a ferramenta que se serve moitas veces o machismo nas artes escénicas, incluso diría que nas artes audiovisuais da imaxe en particular, é do corpo da muller. A cosificación da muller é un dos factores claves, eu creo que bases, para exercer violencia contra ela, desposuíndoa do seu ser. O sea, pasa de ser un suxeito cognisciente, como debería ser, con pensamentos, emocións, chega a simplemente ser un obxecto cosificado para o placer ou para que o home o exerza poder sobre ela. E isto pasa en miles de producións, xa sean... Antes do que falábamos dos museos, todos os museos, isto é unha barbaridade en realidad, pero é que o mundo está cheo de exemplos, na pintura, por exemplo, o que decíamos, con violencia supraexplícita da muller, raptos, violacións, e isto está estendido polos museos de todo o mundo. A parte de que se xenera en todas as artes escénicas, eu no teatro a nivel personal teño que dicir que tuve máis sorte e que sempre me sentín máis protagonista, moito máis respetada, con producións de feito nas que as mulleres éramos absolutamente protagonistas, tuve máis sorte. No audiovisual non tanto como suele acontecer, porque aparte as artes audiovisuais o problema que teñen para min é que son moito máis perigosas como arma, porque chega ao construto social, psicoafectivo, dunha maneira moito máis directa, sin ningún tipo de transición que pase polo noso raciocinio. O sea, chega a emoción, ao pensamento, e está demostrado que a narración fílmica é moi capaz de teledirixirnos a certos comportamentos, incluso de cambiar os nosos propios comportamentos e concepcións do mundo. Claro, é un arma que temos que empezar a utilizar, o que dicíamos antes, para darlle a volta, porque interactúa tan directamente, ademais a partir de agora, de que se popularizou tanto os mass media, as plataformas, os produtos audiovisuais, xa sean de serie, de cine, que chegan de forma moi fácil a todo tipo de sector de sociedade. Entón, ainda unha responsabilidade moito máis grande. Por iso sería superinteresante que os observatorios de igualdade de xénero se tomaran en serio, miraran moito os contidos e como se transmiten esos discursos que chegan dunha forma tan directa ao espectador.
Bueno, continúa, logo se seguimos falando, porque se non enróllome e xa non paro. Nada, hola a todas e todos, grazas a Carlos e a Josi polo convite, estou encantada de estar aquí no FETEGA. E, bueno, recollendo un pouco que din as compañeiras, que me parece super interesante, tanto a intervención de María, de introducción, como a de Gena e Isabela, sino. É necesario estes encontros. Eu debolle o meu salto como creadora escénica, ao decir, pego o salto grazas que no 2017 Marta Pérez convídame a unha mesa no Fito e empeza a decatarme de que o que eu vivo viven moitas máis compañeiras e decátome, de parte de aí coincidira con Josi, lembras? Estamos sempre neste sarao. Estamos aí sempre saraos, como ben dís. É xenial para poder debatir entre todas, falar e decatarnos que non estamos soas, que somos un colectivo forte, poderoso, que temos dereito a expresarnos, a dicir, a falar, a protestar, a denunciar, sen medo, sen pudor, con total valentía, dicir, estamos aquí, nos creamos, nos contamos historias, nos queremos crear porque somos creadoras, porque sempre fomos creadoras. Si é certo que hai un sistema dende séculos montado onde os homes teñen dereitos, pero onde tamén, en certo modo tamén, pola educación patriarcal tamén están castrados. Tamén temos que dicir isto, porque é certo, e sería injusto non dicilo, pero ollo, non nos confiemos. Ese sistema dá aos homes privilexios. E danos a entender, falábamos no coche, verdade, Gena, que como que, bueno, temos que romper ese sistema. E romper ese sistema non é doado. Entón, claro, agora se cree que feminismo é o contrario de machismo, cando o feminismo o que defende é que mulleres e homes somos iguais. As mulleres somos persoas, temos dereitos. Temos dereito a un soldo xusto, temos dereito a facer o que queiramos, a ter dereitos, a vivir. Somos algo máis que nais, fillas, esposas de... E engancho, en tronco co que dicía a miña compañeira Gena, o próximo espectáculo do CDG, muller de, viúva de, é curioso, porque as porteiras, no texto original de Camus, son homes. Eu veño empecé a facer teatro universitario con Sara Vela, e Ángeles Cuña, Fernando da Costa, textos de Shakespeare, porque tiven a sorte de poder facer grandes textos, creo que non hai nada mellor cousa para aprender que traballar cos grandes, pois as mulleres asumíamos os roles dos homes. Unha muller pode ser unha raíña, pode ser unha gobernanta, de feito, ao longo da historia houbo mulleres con grandes poderes. Cal é o problema? O problema é a invisibilización de séculos da historia das mulleres. Lévase contando a metade da historia. As mulleres, dende o comezo dos comezos, que era unha sociedade máis igualitaria, na prehistoria, o problema comezou, polo que lín, cando empezamos a falar de a quen pertence a terra. E cando se decatan que a pertenza á terra non beneficia os homes, os primoxénitos, empezan os problemas e empeza aí o machismo. Sempre o capitalismo, queridas e queridos. A ambición, non... Bueno, o caso é céntrome. Ao longo da historia, as mulleres contamos, fixemos moitísimas cousas nas artes, na política, no poder, en todos os eidos. Eran poucas, pero eran. Non o sabemos, grandes inventoras. Coñecémolas? Non. Por qué? Porque non están visibilizadas. Agora comezamos a visibilizalas. Temos que facer estas mesas, temos que visibilizalas, temos que visibilizarnos, temos que dicir, eu fago isto, eu protesto, eres unha histérica, eres unha marimandona. Non, se un home manda, exixe, reivindícase, é un líder. Este tío sabe o que fai. Se unha muller o fai, é unha histérica, é unha marimandona.
Ou é unha ambiciosa Ou descomuntal? ambiciosa. Claro que son ambiciosa. A min acusoume unha parella e algún outro home. É que ti és moi ambiciosa. Claro que son ambiciosa. Teño ambición na miña carreira. Que ten de malo ser ambiciosa? Que ten de malo querer medrar? Que ten de malo querer reivindicarte? Que ten de malo visibilizar a outras mulleres que ao longo da historia fixeron cousas? Que ten de malo que eu quera reivindicar a miña nai, pintora e escultora? E o meu pai, por envexa, asumía incluso o seu propio nome. Que ten de malo querer reivindicar a mulleres pintoras e escultoras que viviron á sombra de homes pintores envidiosos? É certo, a un sistema que as negaba. É certo, é real. Que ten de malo que digamos, como di María, eu fago isto, é a miña carreira. Nos asumimos mogollón de roles precisamente para poder sobrevivir e para poder seguir traballando, para loitar polos nosos soños e polo noso traballo, pola nosa profesión. Eu cheguei un momento que cheguei a pensar que non servía para nada. Estou dando clases de teatro dende hai 20 anos, formando actrices e actores que xa están na profesión dende hai anos. Parece que iso non é un traballo. Como non triunfas como actriz, entón das clases. Como se dar clase fose algo tan doado, verdade, compañeiras? Como se fora algo menor. E despois ser actriz, que parece que só eres actriz e sales na tele, porque xa, para empezar, se solo faz teatro, como é o meu caso, que é a maior parte da miña vida, eso como, actriz, pero non, o sea, é como que... Pero ti vives de iso. O eres actriz de teatro, os actores de cine de tele que fan mayoritariamente nunca fixeron teatro, dícenselle actrices ou actores. As actrices ou autores de teatro sempre poñen a coletilla, ¿no? Como se fora encima, pero non para ben, senón como para mal. For unha arte menor, ou en plan, sí. Eres titiriteira, ¿no? Pero no sentido sí. negativo, porque me encantada de ser titiriteira. Bueno, que dicir, eso levaríanos a outro debate. Que é cultura? Que está pasando coa cultura? Como se está desmantelando? Poderíamos tirar, verdade? Vamos ao noso. Que nos O digo porque sempre nos pasa, como o feminismo tamén abrangue tanto, queremos unha sociedade mellor, tal igual, o noso é que non estamos nin aquí, nin para chorar, nin para reivindicar, nin tal, pero para poñer en valor todo o que se fai, porque non é só agora, hai que poñer tamén as cousas positivas. Claro, por suposto. Son bellas, a Pantera Gris, a maior de todas, por falar, é dicir que cambiaron moitas cousas en 30 anos. O sea, hai 22 anos, cando empezamos na mostra de Cangas con Mulleres en Acción, era moi complicado tratar de facer unha programación paritaria, porque non había proxectos de mulleres. Incluso agora se nota que os proxectos femininos mayormente son de pequeno formato, como pasou no cine, cando Pilar Minó foi directora de cine, como se dice, do ICAO, foi ministra. Ministra foi. Puxera unhas, mira os tempos que debe haber, casi 40 anos, non? 30 anos, polo menos, e puxeron unhas bases para as subvencións que beneficiaban moito as mulleres, non? Entonces, beneficiaban moito, un pouco. Entonces, eses anos das subvencións, ese primeiro ano, hubo 10 cineastas que nunca ninguén volveu, excepto unha ou dúas, ninguna volveu facer nada, fixeron unha película, casi todas de pequeno formato, intimista, o que se dice, as mulleres que fan cine intimista, tamén pode ser pola tendencia, pero a mellor queres facer unha película de comando, non? Claro. De acción, de tal e cual. E iso sempre está marcado pola cuestión económica tamén, non? Claro. Naquel momento, incluso cando foi a Lei Sinde, digo polo que decías do audiovisual, a Lei Sinde, que tamén foi moi protestada polo sector audiovisual masculino. Se me acordo que houve un artigo no País de Rosales, aquel director que levara un Goya, que era un... Jaime Rosales, non? Que foi? Bermú? Non. No, era... Jaime Rosales que foi Solas. La Soledad, non? Sí, La Soledad. La Solas é de andaluz e tal. Da Zamorano. E cando li un artigo ali na página boa do País, editoriales del País, de cando o País ainda era País, as editoriais aquí, e aquí un artigo, pero poñía a ministra e como que es, por que esa cosa de... E coñecemos tamén mulleres que cuestionan as cuotas, e sin cuotas non hai igualdade, xa vos lo digo yo, non hai igualdade, non vai haber, ten que haber cuotas, ten que haberlas,
porque se miras no mundo da xustiza, en calquer... os poderes están... hai mulleres na historia, pero o poder sigue igual. Home, claro. Entón temos que dar exemplo. E o teatro, que é un arte progresista, teóricamente, autores contemporáneos españois, europeos, pero moito españois, que aquí hai moita caspa que pulir. Galicia e España, os dos. Hai que ir cambiando el discurso, porque costumismo... carca, la pareja, la ella, que si se la chupa, que se... Bueno, ya estoy hablando de más. No, pero é certo, é certo, é certo. É certo. Personajes masculinos super estereotipados, Sí. porque hai homes aquí que nos coñecemos, que nos responden a ese estereotipo. Obviamente. E desde logo nos tampouco, sin embargo, o poder que decía Sabela, da ficción, do teatro tamén, e do audiovisual moitísimo, porque estamos dicindo que o mundo é aquilo que contamos ca cámara ou que contamos no teatro. Pois non, cariño, o que estás contando, aunque estás escrito, porque pareces moi contestatario, está refletindo unha sociedade do século XIX, non do XXI. Pero que hai autores contemporáneos, autoras creo que menos, sinceramente, inda que sean costumistas na maneira de escribir, non tanto no contido, non? Bueno, ala, paro. Voy a cousa, pero quero dicir que é importante non perder... Non, por suposto. Estamos aquí por este asunto e que está nas nosas mans modificar esa realidade con espectáculos, con estas mesas, con libros, con ponencias, con teses, non? E sobre todo, para que intentar que o audiovisual e o teatro se modernicen, se actualicen, se modernicen. Reflicta a unha Luma como é Luma e a unha María como é María, unha Ángela como é, un Miguel como é, as persoas. O micro. Perdón. Bueno, mellor que igual dixen improperios. Eso sempre queda moi ben e son moi necesarios. Bueno, nada, simplemente que o interesante destos encontros eu creo que tamén propiciar que non perdamos de vista que estamos aquí para reivindicar, para tal, pero sobre todo para facer e para deixar constancia do que se vai e para facer cun criterio sempre a favor do 50. En Galicia somos, non me acordo cantas somos máis mulleres que homes, non é por nada, pero quer dicir que é máis da metade, non somos un grupo social que teña unha problemática específica que pode ser gravísima e importantísima. Somos máis da metade da poboación humana. Absolutamente. Entón, xa está ben de perder o tempo. Ala. Quero decir unha cousiña con respecto que acabas de decir, María, que é así, non? Eu recordo, por exemplo, un ano no Festival de Teatro Galego con respecto á programación, porque claro, sempre buscas esa variedade, non? É necesaria, é unha forma, non, de reivindicar e de darlle espazo, lugar e traballo, non, ás compañeiras, porque sí que se resinten, non? Eu lembro un ano que, bueno, tivemos un pouquiño máis de presuposto, as compañías nese momento tamén estaban millor, polo tanto, non se facían tantos espectáculos de 1, de 2 e de 3, no que casi todo eran compañeiros, senón que había moitas compañeiras, e pudemos programar o 97% de programación feminina, de mulleres. Ahora, vas a miralo agora, nos chegaron, Ledo, cantos nos chegaron, cantas propostas nos chegaron, 100 e pico, 140 espectáculos, e vos aseguro, que a porcentaxe de mulleres era baixísima para poder, traer espectáculos. Entonces temos que reivindicar, e dende as compañías temos que apostar, e teñen que apostar para que as mulleres actrices, teñamos, máis... que se nos dea máis traballo, por decirlo de alguna forma, e que se escriba e se pense en problemáticas ou en... Porque é o que dis ti, somos mulleres normales. Eu estou hasta as narices de que a min me digan la rubia, pija, que ten ese perfil, tal, perdón, son actriz, e que se teño que poñerme tola, barrer ou marisquear, coño, marisqueo e me transformo, que para eso son actriz, non? En fin, entonces estas cousas a min revéntame, pero hai que falalas, E, bueno, dende o Festival de Teatro Galego, dende Cangas tamén, do Festival de Cangas, aquí, aí seguiremos, na brecha.
No, pero sí que é importante que se fagan, que se produzan e se distribúan, non? Os espectáculos, porque no cine pasa igual, por exemplo, hai cine interesantísimo en África ou donde fora e non hai distribuidoras. Entón, hai cine de primer orde, ou igual que espectáculos aquí, de primer orde que igual teñen 6 funcións e a tomar collenta a la farola. Porque non hai, porque siguen primando unha serie de cousas, non? Pero sí que hai que traballar nese sentido de tratar desde festivais, programadores e todo, e sobre todo programación, porque un festival dura uns días. E vale, tú vas a facer unha programación paritaria que son de 10 días, pois 5, ou 6, ou 7, ou 9, depende como vai o ano, non? Pero en realidad o que importa é que na programación cotidiana dos teatros se contemple. Ás veces non atopas, porque a veces atopas espectáculos de mulleres, non sei se vos pasa a vos, Carlos, e tal, ou se dice de mulleres, pero logo son unha cosa facha e carca que te cagas. Quer dizer, que a veces hai 3 chicas de actrices, pero mellor están cosificadas, ou dixen, non, era un título así que parecían cousas del vodevil da revista española do franquismo, sabes? A mí me chafan cousas así tamén, non? E que dices, bueno, sí, pero... Ou te mandan con cariño, mira, isto de mulleres. Bueno, non sei de que mulleres, porque ese tipo de mulleres non a coñecen. Pero quero dicir que tamén hai moito oportunismo, e é normal que o haxa, e bendito sea que se fomenten, pero que tamén hai moita mediocridade en cousas que se ofrecen teóricamente como políticamente correctas, e son políticamente correctas porque hai actrices, pero mellor son políticamente incorrectas pola presentación dos personaxes femininos que se fan nese espectáculo. Sí, sobre este tema, seguindo co tema da cosificación da muller que se me olvidou dicir antes, e da utilización do noso corpo, a veces encima o patriarcado tenden trampas e intentan vendernos eso encima como a sublimación da muller, como a diosa, a musa, cuando realmente é unha utilización clara de nós que nos reducen un corpo. Isto, a ver, en un caso moi extremo, xa pasado, no cine do Destape, por exemplo. Como se vende o cine do Destape? Pois como unha apertura democrática, como libertad e un afastamento da censura franquista, sempre a través de nós. Entón é como que nos hipersexualizan e debémolo ver encima como a liberación da muller. Os conceptos están supertrabucados moitas veces, e para as nenas xóvenes é o que máis me preocupa, que pensan que feminismo é, pois, vendo o meu corpo, o espello do meu corpo, e iso é que xa son moi libre e moi feminista, e non me digan nada porque tal. Vamos, o caso é extremo, para min da doble violencia, do doble maltrato, moitas veces como se trata o tema nas artes escénicas da prostitución. Dunha maneira tan absolutamente banalizada que se me poñen hasta os pelos de punta. O sea, o culmen deso que sería Pretty Woman, por exemplo, que valió en 90, fai uns anos. Pero eso sigo vendo constantemente, como que ven ser prostituta, que por suposto encima sempre hai un home, os roles de xénero, que é o salvador, o forte, que é quen a saca de aí e lle dá unha vida plena, porque parece que a vida das mulleres non teñen sentido pleno, senón solas. E pasan nas películas de acción e pasan nas comedias románticas. Que pasa aí? Que o home sempre é o receptor da acción, o sea, o que exerce acción, perdón, e a muller é sempre a receptora desa acción. E ele é o forte, o guai, o salvador, e ela é a pobre damisela, ou nas comedias románticas, unha chica cunha vida moi caótica, que se ordena e que cobra sentido plena grazas a él, non? Isto que nos pasa constantemente, e encima digo, repito, que intenta vendérnoslo como algo positivo para nós, xa me parece espeluznante. Entonces, claro, non damos ferramentas tanto a elas como a eles para non exercer ese poder e romper o discurso dominador. Non vamos a avanzar, hai que dar ferramentas, e mentre se sigue transmitindo esos discursos, como digo, patriarcales a través das narracións artísticas, sobre todo na fílmica, refírome, porque é a onde máis chega o mass media, eso sí que é o alto falante,
pois seguimos perpetuando o discurso machista e a violencia da muller. Hai un interese, eu creo que, por exemplo, as máscaras. Igual que agora nos pasa, leemos, non? O importante é que, o sea, eu sempre digo unha cousa que parece pola bola cebolleta, se xa me escoitáchedes, vou volvedes a escoitar agora. A imprenta tardou 2 séculos en democratizarse, en sair do pobo de Gutenberg a Ribadavia, non sei, chegar ao Carballiño, sabes? Entonces, se iban imprimindo os textos paulatinamente. A primeira página web de internet se abre en 1993. En 20 anos, bueno, agora xa 30 casi, non? Sí, casi 30. Sí. 28 anos, miña rula. Entonces, foi un cambio de paradigma brutal, no que nin a sociedade estaba preparada, nin os políticos, que ves que teñen o dedo fácil e ponen tonterías en Twitter, e todos se comunican por Twitter ou parvadas, pero a sociedade tampouco, os pais exhiben os fillos, los niños tal, e, por exemplo, con respecto a isto que dis, ao que lle chega hoxe, o sea, un rapaz, e digo dos rapaces, homes ou mulleres, pero sobre todo homes, aos 12 anos mirarían revistas porno clásicas, ao mellor tiñan acceso a algunha porno gay, non sei, pero desde logo que non había, era que aos 12 difícil, pero que hoxe en día un rapaz que ten un teléfono accede a porno duro. Entón, por exemplo, eu sei que nas asociacións relacionadas co mundo do cine a nivel estatal se presionou, porque sabedes que a industria cinematográfica que máis ingresos dá é ese porno. Entonces, o porno se ten que ver igual que a mesa que despois vamos poñer tamén, pero o porno endureceuse moito, parece ser, nos últimos anos de violacións en grupo, ahora ya non é el cachete en la cacha de la tía o que te meo en la cara, que era moi bonito, sino que agora son violencia explícita. Entón, un rapaz de 12 anos que se podería chegar a sexualidade pola súa intuición, se me gustan as nenas, se me gusta a Gena, voume entrar, se me gustan os nenos, non sei, vas vendo, vas xogando, vamos allá. Sí, vamos. Performance, que esto sempre... María, por favor, dúas maduritas interesantes. Sabes que, amiga... Pero quero decir que é terrible, é un cambio de paradigma na comunicación, onde todo vai a unha velocidade brutal, non? Que, entón, cando se lle dice a responsables de productoras ou grandes productoras por que non se fai un audiovisual máis que se empezou a facer hai uns anos, hai pouco, nestas series de Netflix, algunha cousa destas, non? Por que non se dirixían ao público feminino, que somos as maiores consumidoras de arte, somos os que compramos libros. Me decían os de Cadena SER, cando les contratamos publicidade na radio, vamos que tal, as maiores, as que deciden quen vai ao teatro, que compran entradas, en xeral son as mulleres, sexan heterosexuais ou non. Quero dicir que temos esa historia. Sin embargo, cando lle dices ao sector, a produción, por que non se dirixe a nós, non, é que as mulleres siguen preferendo ver a este madurito, non me acordo, a fulano de tal, a tal actor que ten 80 e siguen lle poñendo parteneres de 20, non sabes? Non, que ellas prefieren. Tú como sabes que las prefieren? Nin elas, nin moitos deles preferirán ese modelo, porque é casposo, antigo, hai outro mundo en Europa, hai outros cines, hai outras... E seguimos reproducindo. Entón, e por que os sectores do sector, valga a redundancia, están interesados? Pois de alguma maneira, non sei se inconscientemente, siguen reproducindo este sistema patriarcal que tanto beneficio lle dá a algúns. Seguimos cosificadas no cine, la abuela, la vieja, a mandona, la madrastra, la fan fatal, que es puta, es mala... Sí, e os corpos normativos. O la buena, que tamén... Claro, é absoluto. Para mí tamén hai tamén eso, os corpos normativos, non? Claro, o sea, vamos aí tamén, que é unha... Para min é tamén como un signo de violencia extrema, non? Que é como... Absoluto. O que queren é unha muller transparente.
o máis delgada posible, non? Liviana, como unha pluma que saia voando cando lles interesa, non? Liviana, transparente, E calada. frágil, dócil e que sorría sempre. Sí, sempre sorrinte e caladiña. Me gusta cando callas porque estás como ausente. Claro, Invisible, vamos, o claro, que o que estamos falando. E logo hai outro factor, compañeiras, que é a idade. Ah, xa, claro, sí, claro, é De a verdade. ti a partir dos 40 non existes. Si pasas de ser, ¿no? Como xeto do deseo sexual a abuela. Vamos, a seus 50, sobre todo audiovisual, esto todas as compañeras o poden decir, é como que deixan de existir. Eu teño unha peza, falando o que decía María, que é certo que de un tempo a esta parte como que nos podemos facer pezas pequenas, pezas nas que nos podemos contar, podemos falar de moitas cousas. É certo, pero queda eso, pezas pequenas ou X obras de teatro, por exemplo, a panadería, e unha serie de compañías tamén que están aí apostando forte o que decía María, que é necesario romper os esquemas. É difícil, temos un camiño longo, pero temos que facelo. Pero se está facendo. E se está a facer, Hai unha claro. cousa tamén que decías antes, mesas que me olvidei de dicir e que quería dicir. As mulleres accederon á universidade de unha maneira, e o vemos aquí, nos perfis de todas. De todas as mesas, todas están tituladas en algo, máster e doutorados. Esta é unha realidade dende o posfranquismo, non? As mulleres acudiron maioritariamente á universidade e dende a universidade estáse a facer moitísimo. Profesoras, o que ti decías antes, o sea, por que agora sabemos científicas? Porque hai unha sociedade de mulleres científicas que tal e que cual. Por que sabemos que tal actriz, por que houve que tal pintora? Porque hai investigadoras, como Aurora Marco en Galicia, que levan a vida, dentro da universidade, que levan a vida volcada en remexer anos e anos para recuperar, que non é unha historia que ven así, e ainda queda moitísimo por fazer. Entón, dentro da universidade eu creo que as mulleres están facendo, levan facendo, e dentro da ciencia tamén. Cando nos fixemos unha obra no ano 2000, unha desas que dixeche antes de Corcheas, con Teatro de Ningures, que escribira eu, e dirixira eu, cando estaba preparando a obra, un día leo no País un titular que poñía Congreso Internacional de Cardiólogos na capital de España, ponía. E debaixo de subtítulo ponía os cardiólogos lle piden perdón ás mulleres. Ui, a ver por que nos piden os cardiólogos. Pero é unha noticia real, non vos creades. E os cardiólogos lle pedían perdón ás mulleres porque se levaba toda a vida diagnosticando mal o infarto de miocardio. O infarto de miocardio se dá nas mulleres en edades diferentes aos homes. Entón, morreron moitísimas mulleres de infarto porque era que era a menopausa, non tenía a cabeza. E os síntomas son diferentes. Son diferentes, e aí que eu tamén. Pero como que está estudiado é o corpo masculino, a ciencia está aí nada, incluso agora, eu penso, se investiga todo no corpo masculino, non no femenino. Sin embargo, hormonalmente, somos diferentes. Entonces, fíjate hasta que extremo. Eu, cando escoitei aquero, metino na peza. Lle puxen a pintora que facía Sonia Rúa unha radio, como ela pintaba, estaba escoitando a radio, entón unha das noticias era os cardiólogos son unha peza. Pero quero dicirte, pero é brutal, se investiga científicamente no corpo dos homes, non no das mulleres. Ata falo de hai nada. Non sei como está así. Hai moitas mulleres científicas hoxe tamén poñendo en valor todas as científicas que descoñecemos que están no planeta. E que eu creo que ademais, perdón. E agora paro eu e vos digo, decido que quedadas non vai ser unha mesa. Só dicir, e remato, xa... Falaba da visibilización porque é fundamental. Creo que as mulleres necesitamos referentes e os homes tamén necesitan referentes femininos. Porque un home non pode dicir eu quero pintar como Sofonis Banguisola. Porque tes que mencionar un home pintor. Por exemplo, eu quero ser... Pois agora non se me ocorre nada, non? Pero quero dicir, hai... referentes femininos os homes tamén precisan. Nos precisamos, nos estamos aí. Pero é certo que necesitamos o que dicía, pero que sí se está empezando a romper e temos que facelo. Hai moito que picar, por suposto. Que vai haber moitas mesas como estas? Por suposto. Pero están. E estamos nese labor. Entón, como positivo temos que dicir eso que di María, porque tamén temos que dicir cousas positivas.
que eu son optimista, que creo realmente que eu son un membro fundador da Asociación Galega da Muller, pois eu digo que son a máis bella, a finales dos 70 en Galicia, non? Entón, eu estaba en Coruña, era unha imberbe, non sabía nada, era clandestina a asociación, estábamos cun camping gas, teño unha foto por aí unha das primeiras reunións e tal, e me acordo que visitábamos Papagayo, el barrio de putas, mira tú, as feministas intentando convencer como cabras, pero bueno, nos viños, nos olmos, en Coruña, con mesas, con firmas para isto, e eu me acordo de estar ali, que yo era moi mona, e todas las estamos aí, éramos divinas de la muerte, con nuestros pelos locos e tal, e pasaban os tipos e decían, pero quen te va a violar a ti? Contra violación e tal, a quen me vai violar a vos? E tal, e eu dicía, hostia, ou presentar a HM na Escola de Arquitectura da Coruña, e estar, que os estou vendo, e eu era unha inverna que non sabía nin falar, quero dicir que, porque era pequena non, pero vamos, e de pronto leemos simplemente os puntos cos que nacía a asociación. A Escola de Arquitectura da Coruña, que era unha das máis progresistas da Coruña, e había dous, un do MC e outro da Liga, que estaban xuntos. E entón nos empezaron a chamar burguesas. O movimento feminista é un movimento burgués. Bueno, un movimento burgués, o que sexa burgués, pero tamén pode ser revolucionario, pode ser o que fora. Como foi a maior revolución do século XX, foi a das mulleres, e foi pacífica. Cambiou a sociedade radicalmente. Absolutamente, certo. Perdón. Non, era nada que referindo ao tema médico que tamén as enfermedades propias femininas non se estudian ni se inverte diñeiro. O problema de endometriosis, que teño amigas que loitan moito nese terreo, non se destina nada de diñeiro, e unha enfermidade que afecta a moitas mulleres e que crea non só problemas físicos terribles, senón tamén psicolóxicos. Era o que me refería, que estamos, claro, moi atrasadas en todos os ámbitos. En canto á necesidade de visibilización, temos que seguir facendo traballos, como as mulleres fomos sempre as grandes silenciadas da historia, está no labor de todas e de todos rescatar as figuras, pero non só na arte, porque parece que, bueno, ainda mulleres artistas, pero é que hai grandísimas científicas que están absolutamente silenciadas tamén, e iso eu creo que é o labor que temos que facer para que os rapaces e as rapazas máis novos non teñan solo ídolos masculinos, porque parece que, claro, que os únicos que fan cousas importantes son os homes, e incluso elas mesmas, as rapazas, como non suelen ter moitos referentes femeninos, non se dan a coñecer, pois siguen quedándose sempre como ciudadanas de segunda, como digo eu, sempre por detrás. Incluso, eso que diste interesante, me comentaban psicólogas do Centro de Información da Muller da Lei de Cangas e tal, que cando se vai polas escolas e se fan plans de preguntarlle ás nenas eso, a quen admiraste, quen che gustaría ser? Imagínate, isto foi hai 10 anos, ou non sei, ou 8, e eles decían Ronaldo, Messi, e non sei, eran así 2 ou 3 destos do fútbol, non decía Michelin-Só. Non, pero quero dicir, podría decir, por que non podría decir un actor que te cares? Non, digo, Brad Pitt, joder, eu quero ser... No, mononeurona dándolle o balón. E as mulleres, as rapazas, decían igual, Ronaldo, Messi... Ou, que está ben, non digo porque non van ter un... Pero tamén sorprende que non vai ser... Ou era... Shakira, ou Shakira algunhas. Entón sí que é importantísimo educar, e aí creo que os mestres sí que labor. Educar... Dalle. Tes aquí un rosario de anotacións. Porque a colación do que van dicindo, co que dicíades, a mí tamén me parece como eso importante, dicimos, estamos empezando, non, o sea, sempre estivemos aquí, sempre imos estar, creo que unha das cousas que tamén hai que facer, o sea, como incidir, e creo que a máxima violencia, non, con isto de eso, da formación e de todas estas cousas, non? Por exemplo, creo que, non sei se coñeces Ana Contreras e Alicia Blas, teñen un traballo moi importante. Eu, como sempre, cito estas cousas porque son ferramentas que me parecen importantes, e eu sempre son propositiva creo que é importante, non? Que propoñamos como ferramentas que nos axuden.
e elas teñen unha teorización, bueno, é sobre a historiografía malpensante, non? Que lle chaman así. Historiografía malpensante, que eu lle chamo historiografía desconfiada, como ha pasado a galega, despois desconfiadas. E entón era o que fan, o sea, digamos que con isto que falades vos de formación, non? A formación nas escolas de arte dramática sigue a ser, non hai unha sola teórica teatral. Resulta que as mulleres non fixemos ninguna teoría teatral. Resulta que as mulleres non dirixían. Resulta que iso é, cuidado, non é que estemos empezando, é que é unha absoluta mentira. Unha absoluta mentira. Sempre houbo mulleres. E elas, por exemplo, poñen exemplos, creo que, bueno, o feminismo, quizáis máis o feminismo anglosaxón nas artes escénicas, sí que fixo todo un traballo de visibilización de todas esas mulleres, non? Pero de mulleres incluso teóricas, non? Resulta que o señor Gordon Craig, a que era no seu día famosa, era Edith Craig. A que tivo unha teorización era Edith Craig. E o señor Gordon Craig incluso se puxo ese nome, Craig, pola fama que tiña a súa muller, non? Quero dicir que como exemplos como este poderíamos ir na contemporaneidade como os irmáns Castellucci, que así antes o coñece a Romeo Castellucci, non? Non coñece a Claudia Castellucci nin a Chiara Guidi, que son as artífices de toda a teorización que ten a compañía, non? Con isto poderíamos seguir así, pero que poderíamos irnos a en moitísimos anos atrás, século XIV, XV, a Fravén, Susana Cenlibre, que eran mulleres que dirixían, escribían. No seu día a Fravén foi tan coñecida como Shakespeare. Entón non é que estemos agora, non? Porque se dá unha cousa que outra investigadora, que é Ana Abad Carlés, fala que esta imaxe de pioneiras, non? Esta imaxe de pioneiras, e é que sempre temos, ela fala dunha imaxe que para min é como moi gráfica, non? Que sempre que temos que estar como cavando túneles, non? E sempre saímos, e cada unha de nós, parece que con eso que cada unha de nós ten que ser pioneira e volver a empezar. Non, hai unha historia que nos antecede, hai unhas mulleres que fixeron unhas determinadas cousas que desenvolveron moitas veces unhas determinadas ferramentas que son válidas para nós e que tamén por iso non as ocultan. Entón creo que, por exemplo, o que nos compete a nós, non? Quero dicir, máis nas artes escénicas, esa invisibilización e violencia, e temos que reivindicar que xa dunha vez eses programas educativos que nomeen a todas estas mulleres. Non é posible que sigamos sin nomear a estas mulleres, que sigamos sin, sabes, que sigamos outra vez en ese burato negro, nese cabaret túnel, todas somos pioneiras. E con isto remato, pero eu quería reivindicar, por exemplo, aquí, que sempre creo que é unha muller que eu sempre reivindico, pero creo que foi tamén por iso no teatro galego. A historia do teatro galego tamén ten unha historia de mulleres feministas, que unha delas para min é Dorotea Bárcenas, que ademais esquecida, invisibilizada e borrada literalmente, porque eu escribí sobre iso, literalmente borrada dos libros da historia, borrada literalmente, porque o discutín con algunhas investigadoras que lles dixen, pero estades olvidando a Dorotea Bárcena, que se declaraba feminista. Ui, quizáis por iso non está, que diversidade sexual, tamén lesbiana, o sea, que tamén é moi importante a simultaneidade de opresións e a ferramenta da interseccionalidade, que é esa simultaneidade de opresións, que tamén abarca moitas outras cousas, pobre, lesbiana, política, non sei que, tal, entón, todo ese tipo de cousas, non? A racialización tamén. Justamente. Pero quero dicir que, por exemplo, Dorotea xa estaba facendo ese tipo de traballos. Dorotea foi co que compete aquí a primeira, creo, creadora, directora que fixo un espectáculo sobre violencia de xénero, que foi As mulleres do porvir, na que eu tiven a sorte de estar, que estaban Susana Dans, Beatriz Graña, estaba eu, estaba a propia Dorotea, escrito por Dorotea, que só hai moi pouco, creo que o ano pasado, volveron a recuperar, ese fixo creo que unha lectura dramatizada, con creo que Melania, María Vázquez, e xente así, pero quero dicir que sí que había, sí que sempre estivemos aí. Claro. No 2000 eu fixen o meu espectáculo Mullerona, que gracias a que estaba Lupe Gómez na crítica, ela sí que dixo, este espectáculo é feminista, porque se tampouco non hai quen que nos reciba así, que non lea, porque é todo, quero dicir que creo que por iso é bo todo iso que falamos de formación e de implementar ferramentas para ir por todos os camiños, porque é como
un sistema que funciona moi ben, e é un sistema moi ben armado, moi ben armado. Aí. Entón eu creo Temos que parar, pero cuarto, sí. están as outras Espera, estando por con Aí, pero Vale. creo que a finalización é Un minuto. é perfecta. que vou meter unha cuña. Educación. Entroncando co que di Gena, é curioso non, ao longo da historia, que era o que dicía eu antes, cando houbo, hai e haberá mulleres. O que hai que facer é traballar a nivel de educación e as ferramentas para non estar sendo constantemente enterradas, e é como enterrar e desenterrar, enterrar, o que decías ti, sempre parece que somos pioneiras, non é certo. Sí, con respecto ao que acabas de decir, Gena, así é, o sea, Dorotea, que a que tivemos fortuna de traballar xuntas, é verdad, claro, xuntas, que ademais, o sea, lembraste. Por favor, sí, é verdad, José. Entón, Dorotea, precisamente no Festival de Teatro Galego está recollida, Sí, que se lle fai a homenaxe sempre, todos os anos, ano tras ano, temos autorización por parte dos fillos tamén, por eso o Festival de Teatro Galego e os premios Dorotea Bárcena, o sea, son tan reputados, son tan queridos, e está aí o nome para facer historia e seguir aí con Dorotea, sabes? Porque Dorotea fixo moito por todas nós, e por todo o teatro, e polas mulleres, o sea, creadoras. Ti sabes que durante un tempo ela estivo absolutamente denostada. Sí, correcto, por eso hai que reivindicala sempre. Creo que é como iso, que temos que recuperar toda esa historia e tamén indo dentro concreto, dentro das artes escénicas galegas tamén, a todo ese outro tipo de hai que decilo e hai que seguir reivindicando. Ainda nos queda moito. María, si queres, o sea, pasamos a outra mesa. Agradecervos a todas, moitísimas grazas. Espera, María, non sei, deixarlle un oquiño ao público, aos compañeiros e as compañeiras que falen un pouco, preguntarlle algo ás nosas compañeiras que acabades de estar. Sentades un minuto. Sí, pero digo que igual lo podemos facer ao final. Vale, perfecto. Ti levas a batuta, María. Ti levas a batuta. Sabredes como para min dali me están dicindo. Sí, vale. Moi ben. Corta.
Pois empezamos esta nova mesa. Temos que disculpar a dúas persoas das que van a estar aquí que se incorporarán máis tarde porque non deron chegado a hora adecuada. Entón, directamente vou presentar as nosas convidadas, as que están presentes. Como sabedes, a mesa, dixo antes Josi, Amor versus Sexualidade, ferramentas de subxugación ao rol feminino, que é un título denso, pero despois xa entraremos en materia para simplificalo. Comenzo por Silvia Romaus, que temola aquí, que estudou na Escola de Teatro de Narón, xa mítica Escola de Teatro de Narón. Formouse tamén como profesionais da talla de Alicia Borrachero, Concha Vidal, Carles Montilier, Marta Carrasco, Mariana Carballal e un longo etcétera. Profesionalmente, compaxina dende sempre audiovisual, ca dramaturxia, o teatro e a poesía. Quer dizer, un todoterreno tamén. No audiovisual traballou en filmes como de Concepción Arenal, A visitadora de cárceles, Castelao, de Chumbo a Verba, en series como Serra Moura ou en curtas como El origen del problema. En teatro forma parte da compañía Que contas, que actualmente están cun espectáculo de Alfonso Calleja, non? A voz tomada. Tires parte da compañía? No, bueno, contratada. Estás contratada, non tiña claro se eras... Aí o Carrasco foi el. Traballou tamén con compañías míticas, entre outras, como o Teatro do Morceo, que xa nomeamos antes, tan querido deste festival. O seu compromiso contra a violencia de xénero levou a crear un espectáculo que se chama La violación, a partir de textos de Angélica Lidl e Fran Carrame. Tamén nos poderá falar. Ese é de Fran Carrame, o de Angélica. Porque, bueno, son dous espectáculos, Eugenia San Martín, que fai o de Angélica, e o meu que é o de Fran Carrame. Son dous, non é? Sí, logo fixemos aí unha fusión. Vale, pois con textos de la violación de Fran Carrame. Creín que introducíades no texto que era textos de Angélica. Vale. Como dramaturga destacan os seus textos Preguntas sobre o meu pai, Non deixes de mirarme ou Irmáns, entre outros. E como poeta, As fadas do Velelle, Rosas con espiñas, Por que non me din conta? Quero dicir, unha persona multifacética e ademais me acabo de enterar que tamén é sanitaria. Aí estamos. Que quero dicir, amplio espectro, artístico e científico. E bueno, entonces continuo agora con Paula San Martín, a miña dereita, que é autora escénica, actriz e estudante de filosofía. Como ela di, actúa desde a periferia das artes de forma multidisciplinar, que gustoume moito esa autodefinición que encontrei por aí. O seu traballo de pegada experimental desenvolvese entre o Brasil e Galicia, entre o teatro e a televisión, entre o vídeo, a creación e a poesía. Dese continuo ser en tránsito, como elas tamén se define, xurde o selo da súa empresa de producións escénicas, Teatro en Trance, teatro, meditación, teatro, festa. En teatro traballa como actriz e creadora tanto en obras da súa compañía, Teatro en Trance, como de outras compañías galegas e brasileiras. No audiovisual, aparte de ser actriz protagonista de varios videoclips, en cine interviu en curtametraxes tanto en Galicia como no Brasil, e en televisión en series galegas como Serra Moura, Mareas Vivas, Urxencia Cero, ou en telefilms galegos e brasileiros como Contou Rosalía e Didío Peregrino, e tamén para series webs da Radio Televisión Española. Si dixen máis ou menos todo, quero dicir que son dúas mulleres tamén extraordinariamente preparadas, como todas as que xa coñecimos. Entón, bueno, detrás deste título, igual se non Josi que me corrixa, estábamos un pouco pensando no como vive unha actriz, un actor, unha actriz determinadas escenas, por exemplo, no audiovisual, no teatro tamén, complexas, de despidos, de violacións ou escenas que poden ser problemáticas se non están ben definidos, porque hai moitas actrices e pasou tamén a partir do Me Too, por exemplo, sobre todo no eido audiovisual, que abusos hainos detrás e diante da cámara, entonces cando saiu no 2016, por exemplo, non quero dicir que teñades que ter ninguna experiencia de abusos ni nada, sino como se organiza este tema
para que tamén a sociedade entenda, non? Porque te falan que en escenas de violacións, pois hai quen coida moitísimo, coreografía de alguna maneira a escena que se vai a montar para que non haxa coreografiar, non quer dicir que sexa falsa nin tal, sino que se estuda moito como vai a ser esa coreografía desa violación ou dese acto do que fora, non? Entón, como a partir, me parece que foi no 2016, cando xurdiu aquel escándalo con María Schneider na película El último tango en París, que Bertolucci despois declarou que era certo, non? Que a enganaron, ela tiña 19 anos, ela tiña unha escena que ela sabía que iba a facer, que era unha violación, unha penetración anal e tal, dela, pero non sabía como iba a ser o tema, o sea, ela pensaba actuala. Entón, Marlon Brando e Bertolucci idearon un xeito de facelo sin decirlle como iban a ser as historias. Entón, a escena famosa da mantequilla, ela non sabía, e o soubo no propio set grabando. Tiña 19 anos, era un imberbe, e non o comentou hasta que tiña 67, non sei cantos. E aí despois recoñecendo tamén Bertolucci, que, inda que Bertolucci dixo que volvería a facer no sentido de que conseguir aquela reacción da muller de 19 anos en vez da reacción da actriz. Digo isto como para un pouco situarnos, non? Que igual como actrices e tal vos dá unha referencia de como pode ser isto. A partir dese escándalo xurdiron outros, non? Como é esta actriz, la de los pájaros, Tipi Hedren, efectivamente, que tamén estivo acosada durante 5 anos por Hitchcock. O sea, contratouno por 5 anos, ademais, propuxo a protagonista de Los pájaros, pero incluso de fabricar nunha zona de traballo unha porta falsa para acceder ao vestiario dela. E ela dice, como iba a denunciar naquel momento que se abusou de min, pero na escena de Los pájaros, ela sempre ensaiou con páxaros de mentira. E de pronto un día lle puxeron de verdade que de feito estivo a piques de perder un ollo para conseguir a reacción de la actriz, non sabes? Podía ser un actor, tamén. Pero igual non o facían con un home, non sei. Lle puxeron paxaros de verdade nos últimos tempos e lle picaron de verdade, tuvo aquelas escenas. Pero non o contou ata aí moi pouco. Bueno, quero dicir isto de este tipo de situación que a veces se dá fundamentalmente nunha muller cando ten que facer escenas de determinado tipo. Entón, non sei se neste sentido tedes opinión, idea, non falo tanto de experiencias, sino como vedes este asunto, non? Non sei, bueno, eu creo que podemos comezar a falar, non? Que tanto o audiovisual como o teatro, como... Ai, sí, perdón. Como a narrativa, non? Dos últimos anos foi evolucionando igual que vai evolucionando a sociedade, non? Eu estive así leendo, non? E falaba de dous tipos de mulleres como se ven no mundo audiovisual, non? E falaban das mulleres negociables e das mulleres consumibles. As negociables son a muller, a nai, a filla, a esposa, e as outras son a prostituta, a golfa, a zorra, e logo, encima, por xerarquía, as primeiras están encima das segundas, non? E eu, o sea, ves a evolución, non, do cine, e é verdade, ao final, como que se contextualiza o rol da muller nun tipo de personaxe que non vai de conxunto co home, non? Da má. É como un complemento, non? É como que nos usan, afortunadamente isto vai cambiando. Logo, ademais, me sorprendeu, hai unha muller parisina que empezou a gravar cine no 1846, creo que se chama Alice Guy Blanche ou algo así, que fixo... Foi a primeira cineasta, claro, casi 1000 películas, non? E a verdade é que a narrativa está casi sempre dirixida por homes. Hai moi pouco traballo de mulleres, agora cada vez máis. Entón, ese tipo de imaxes, non, que ti relatas, de quero buscar a reacción da actriz. Joder, deixa actuar. Sí. Sabes, non...
non cosifiques, non... É como que custa formar parte do traballo conxunto, non? Somos, non sempre, pero como un obxecto, non? Que foi usado a muller e que debería de comezar a cambiar. Bueno, eso é a miña... Non, pero é moi interesante isto que dis, de que custa, dito por unha así, costar formar parte dese traballo conxunto. Hai un libro moi bonito que se dice que o cine é un arte compartido, porque é un arte que non se pode facer a solas, é un arte como igual que o teatro, son artes compartidas. E, sin embargo, que unha actriz, as actrices se poidan sentir fora, que non forman parte dese traballo, porque hai unha mirada específica, eso dice moi ben tamén Margarita Ledo, como se mira as mulleres, incluso as profesionais, perdón. Ai, perdón. Miro para lá. Claro, é que buscando nestas dúas mulleres, non? Como que encaixa moi ben a definición. Afortunadamente, cada vez hai máis mulleres directoras, máis mulleres produtoras, que dan unha visión diferente, non? Está Iciar Boallín, ou aquí en Galicia temos a Jaione, bueno, temos esta Luma aí tamén que... O sea, temos a moita xente moi válida, compañeiras que acaban de falar, que diste, joder, hai percorrido, hai material para traballar e poder poñernos equiparados, non? Que non se nos use como algo sexual ou como... A min, por exemplo, pasoume fai un ano e pico, 2, que me chamaron para facer un casting, era para facer un casting dunha muller de 60. Que digo, joli, a ver, igual estou cascada, pode ser. E o que poñía, o que me diron, non? A ser barata, era muller de 60, vida a menos, que no seu tempo foi guapa. E dixe, joder, pois ala, enfréntate a isto. Jova, non hai muller de 60 no panorama artístico para traballar e facer de... Non, porque seguimos como mentindo? Porque o tío pode ter 40 anos, pode ter 50, pode ser 60 e se lle respeta. A nos non. É como, non sei quen o decía antes, non sei se Isabela ou... Pasas de ser como algo sexual a xa podes ser abuela. E aí, entón, bueno, creo que sí, que está moi estereotipado. Pois, si queres. Sí. Bueno, hola, y gracias a... Está encendido, sí. Gracias a José y a Carlos por invitarme. Uy. Bueno, evidentemente estoy bastante incómoda. Porque, bueno, por la cuestión arquitectónica e de estar nunha mesa, me resulta que isto entra dentro do relato do patriarcado, digamos así, e supoño que temos que agradecer que temos este espazo, etcétera, mas como que me sinto moito máis cómoda conversando, nunha roda. Sei que hai un aparato técnico aquí que a mellor impide eso, mas así de entrada xa me resulta como un pouco violento expor as miñas ideas que, ao final das contas, estamos falando do feminismo e estamos falando dunha implicación de loitas que se solapan e que están entrelazadas. Isto que comentabas do abuso da muller no cinema, sí, é como sabemos, coñecemos esas historias, supoño que está relacionado co control dos medios de produción, quen detentaba ese capital, ¿no? para producir estas películas, para contar para expor as súas fantasías, etc. Entón, dentro dese sistema que ao final é o sistema capitalista, ¿no? Onde todos somos putas e putos, porque así o sistema, pois penso que como mulleres que temos a palabra en este momento e que podemos pensar en como crear novos cauces de vida saudables, nos que podamos crecer como seres humanos, pois penso que temos que comezar a ver se me explico. Producir de unha outra forma, digamos, non? Porque estamos moi sometidos... No título da nosa
desta charla aparece a palabra do sometimento da muller reducida ao corpo como poder, o poder do seu corpo. Entendo que polos cánones de beleza e todo eso que unha muller pode dar en ese sentido. Eu non entendo ningún poder que non este relacionado co corpo, o corpo é o poder realmente. Eu creo que o problema está en centrar o poder na imaxe do corpo. Sí, que exactamente esa cuestión, pero eso está moi arraigado na sociedade, no sistema capitalista occidental, digamos. E que eu li un libro dunha feminista nigeriana recentemente e vou dicir o nome que o teño aquí apuntado porque é un nome Oyegumi Oyeronke. Ela é yoruba e ela escribiu un libro que se chama A invención das mulleres e relata como bueno, que me estou indo un pouco do tema porque penso desa forma, disculpades se queredes me reencauzades. Pero esta muller fala como na sociedade yoruba non existía diferencia entre homes e mulleres. E esa diferenciación foi, o feminismo en ese lugar actuou como parte da colonización do pobo yoruba. Se creou o binomio home-muller nunha sociedade na que non existía esa diferenciación. E o máis interesante, desde o meu punto de vista, era que botaba o foco en que na Europa a raíz do pensamento moderno, que se estudias filosofía ou na universidade é o pensamento masculino heterosexual da modernidade, ese pensamento foi o que fundamentou o colonialismo e o capitalismo. E está basado na imaxe, porque está basado na diferencia. A través dos ollos vemos que eres alto, que eres baixo, que eres home, que eres muller, etc. E te introduces en ese esquema. Entón, o que me parece superinteresante é que na sociedade yoruba, logo en outros povos indígenas e así, teñen como máis integrados todos os sentidos. Entón, a voz para eles é máis importante tal vez que a imaxe. Digamos que, para volver un pouco, para recoller o cabo, estamos falando de un sistema de produción capitalista que utilizou capital que viña dunhas mans manchadas con sangue da esclavitude e do abuso das mulleres e dos frágiles, e que relata algo que é reflexo dunha sociedade como era vista, como a plantexaban estas persoas. Entón, unha posición, digamos que eu falo por min, vou decir femenina, unha posición máis marxinada, frágil, non digo que o femenino sexa eso, digo, falo por min, dunha posición que non está dentro do relato do poder, podemos tal vez establecer outro tipo crear outro tipo de cuidado a hora de construir novos relatos e novas imaxes. Se estamos falando do audiovisual, pois obviamente a imaxe é o que hai, pero o sonido tamén, etc. Entón, por iso, o tema arquitectónico, da forma de colocación do corpo, cando falamos destas cousas, e despois, logo por encima de todo eso, estaba reflexionando sobre isto, estes últimos tempos, desde hace 500 años, a Amazonia está sendo masacrada, e outros lugares, a natureza está sendo masacrada, e os povos, as minorías indígenas, a súa sabiduría, así como as mulleres foron queimadas durante... Pois, ahora mismo está ardendo a Amazonia, están matando nenos indígenas para beneficio do capital, non? E en relación a todo isto e a esta conversa, se pensamos nun pacto social no que queramos participar en algo democrático, pensando nesa Axenda 2030, que pensa en como podemos producir, como podemos vivir, como podemos dar, como podemos, como di Ailton Krenak, que é un xefe indígena, como podemos adiar o fin do mundo, non? Agora estamos nese abismo, aínda como mulleres temos que ter estas mesas para poder
para poder vernos, conversar e sacar a tona as cousas das que... Pero en ese tipo de... Vou acabar, pensando nesa Axenda 2030, que un pouco esa construcción dunha ponte cara ao pasado e cara ao futuro, as próximas xeracións e tal, eu creo que como mulleres, por tradición, non sei se non estou dicindo que todas sexamos iguais, pero que por tradición temos moi presente o que son os cuidados, os cuidados e ese compromiso. Entón, eu creo que o autocuidado e o cuidado do noso entorno, tanto natural como humano, é a base. Porque se ti sabes, e iso vai na educación tamén, se a educación fomenta iso, a mellor ti sabes detectar que estás entrando na boca do lobo, non? Quero decir, e logo, decía Nikola Tesla, que me gusta moito, que se queres entender os segredos do universo, pensa en termos de frecuencia, enerxía e vibración. Eu creo que é por aí, o noso camiño un pouco. E o camiño do reencanto, o camiño da maxia, o camiño das ervas, sin despreciar nada do que está, ben feito, non? Pero o camiño do cuidado... Eu creo que nese sentido non coñezo, hei de ler o libro, non? A Invención das Mulleres, esa sociedade sorprende pensar que hai unha sociedade porque as sociedades o das sociedades porque en todas polo feito de que temos a capacidade de ser nais, casi sempre se reproducen os mesmos roles, non? Entón é interesante coñecer outras que non estás cosificada nese sentido, porque tanto podes estar cosificada sexualmente como que lo tuyo son las tarteras, limpiar e pintar. Pero sí que é certo que eu creo que non son feminista, entón creo que o movimento feminista dende séculos non foi o relato. A palabra feminista empeza a poñerse en valor fai menos de 10 anos, somos e mañán volvemos a selo. Quer dizer, era non estábamos, ti entendías as radios, as cadenas de televisión, e nadie falaba. Eu dicía, solo escoitaba, a Pepa Bueno, a esta Ángeles Barceló, nas radios, e nunca digo, solo falan da desigualdade ou del día del gay, o día famoso, pero depois todo o ano non hai unha muller que este nun faladoiro, non hai... Entendes? O mundo se reproduce tal. Sin embargo, o movimento feminista existe dende século. A ilustración nega as mulleres xa. Quer dizer, que nos non temos... Solo discutiría unha cosa. Sí, no, discute todo. No sentido de que o discurso, o relato non é noso. Empezamos a estar no punto, e dentro do feminismo hai correntes, como non, pero desde logo estou co feminismo, están as mulleres racializadas que defenden, están as mulleres que creen que temos que movernos a través de... E se está falando dos espazos arquitectónicos, que pasa a veces nun festival, a ti a nos, que estamos ca cousa de la mesa, porque ao mellor incluso que trae o ordenador, vai poñer unha diapositiva, é máis cómodo, entonces é tal, pero a veces hai tal, non é tanto, pero está ben sempre sinalalo, porque efectivamente nas nosas mans está modificar a contorna, non? E como nos está, non prexulgar, non? Sí. As cousas, non? Pero bueno. Só matizando, claro, eu son feminista tamén, creo que, quero decir que hai que ser feminista, hai que ser ecoloxista como algo básico. Me refería a que tal vez se construye tamén moito un relato de enfrentado, de reacción, e tal vez sexa máis, ou a mí me interesa máis casi, o da acollida, de acoller, porque ao final todos somos a voz en off da historia, un home hetero branco e está dentro da nosa cabeza. Eu creo que as mulleres somos as primeiras que temos que estar vigilantes de que facemos, porque estamos educadas xusto
nun modelo. Entón, o normal é que reproduzamos sempre ese modelo. O sea, por que eu decido que... Ai, non, mi casa plancho yo. Quero dicir, tes tan metido o teu perfil, o teu labor, sexa para ser madre, para non serlo, para lo outro, porque as mulleres, por exemplo, que non queren ser nais, tamén as estigmatizan hoxe en día. E isto solamente por unha decisión de que non quere, non ten esa curiosidade biolóxica. Podería tela, pero medos temos todos. Pero hai quen non quere, igual que quen non quere acostarse cun home, quere acostarse cunha muller, ou viceversa. Entonces, o mundo é verdad que temos que aprender a velo con pluralidade, non? E con outros ollos, non? Pero bueno, non sei se queremos entrar no mundo da sexualidade. Da sexualidade, sí. Sí, como ese máis a temática, non? Estou totalmente de acordo en que esta parte do capitalismo xa ven dende fai séculos, pero con respecto ao corpo e a sexualidade que estamos vivindo as mulleres, as compañeiras, non, en escenas ou en tanto no audiovisual como no teatro. No teatro sí é verdade que é como todo un pouquiño máis controlado, non? Pero no audiovisual máis controlado, non? Ai, perdón, ves, agora pasoume a min. É pola reverberación, os de streaming, perdonádenos con todo isto. Estamos tan centradas no que queremos decir e falar que nos esquecemos do tema das máscaras que xa forman parte de nós. Bueno, dichosos pendientes. Isto tamén é unha jodienda. Tamén partimos de aí no sentido de que as mulleres non é como que temos que estar sempre estupendas, belísimas, con uns vestidos de la leche, tacóns, é como que non se nos permite, non, cando traballamos, non, de cara ao exterior ou de cara a medios, non, non se nos permite estar, pois, non sei, en pantalón corto ou, en fin, os cuidados teñen que ser completamente diferentes que, por exemplo, os nosos compañeiros. Miquel, xa que te teño a ti aquí, pero que ti sempre estás estupendísimo, que non quero decir eu que non. Pero sí que é verdade que hai unha cosificación, e que sí que é como que a nós se nos mira con outros ollos, é como que se nos exixe, non? Cuidarnos, tal. E ao mesmo tempo é contradictorio, porque a min pasoume, como hai que meternos un pouco en vereda, non? E contar quen non queira que non o faga, non? Pero, bueno, son muller, que me mollo. A mí sí que me ocurriu, a mí me pasou situacións, por exemplo, lembro unha compañía de teatro, que tamén coñecida, pero que é curioso, que isto non suele pasar tanto en teatro, digo que pasa máis en audiovisual, que unha vez me dixeron, polo tema que decías ti dos 50 anos, dos perfils, e me din, non, é que ti estás excesivamente cuidada, entonces non podemos contar contigo, sabemos como interpreta. Perdón, que teño, non sei, que andar despeluxada, que teño, e isto digo que tamén foi por parte de outra muller, que eso aínda doe máis, temos que cuidarnos, vale? Despois, situacións, compañeiros en escenas, sí, vamos a darlo todo, e eu son de darlo todo, pero é necesario a lingua ata a campanilla? Por exemplo, non? Entón, estas cousas hai que sacalas a reducir, porque estás en plena escena, vale, ti eres profesional, queres facelo ben, non queres entorpecer o que está aí acaecendo, porque hai máis xente, nesas producións, tiras, non? Tiras para diante, e despois ti calas. E non podemos calar. Hai que decilo, hai que contalo. É necesario vivir hasta ese punto, non sei, sí que me gustaría, podo comentarche, que podes acercarte ti aquí con nós e dar o teu punto de vista como actor. Cando ti tes esas situacións, sabes, cando tes unha escena con compañeiras, actrices, pareceche, sí. Podes? Sí, si queres, ponte aquí de pé, sacas a máscara para que te collan tamén e que te poidan ver os compañeiros e as compañeiras por streaming, falarnos un pouco, perdoa, por meterme de berenjenal, pero que creo que é interesante tamén ese punto de vista, non? Ven para aquí.
Entón, onde collemos a historia? Que isto é o que nos pasarnos as actrices, non? Cando temos escenas subiditas, aínda que parecen estar controladas, non? No teatro están moi controladas, pero como no audiovisual é como que, bueno, por eso de non cortar, sabes, porque hai temas de iluminación, de son, hai moitas cousas en show, é como que suele estar, sabes, aí vamos a darlo todo, vamos a darlo todo. Sí, a ver, claro, no teatro o que pasa é que sempre tes eses 40 días de ensayos e aí, digamos que, bueno, depende de con quen traballes. Por exemplo, estaba aquí Gena Bamonte, que foi axudante de dirección de Marta Pazos en Martes de Carnaval, e eu entraba, e o primeiro que facía era violar a María Roja, o personaxe que interpretaba María Roja, non? Eu era un xeneral. Bueno, eso estaba feito dunha maneira un pouco máis performatizada e así, pero, bueno, o que de alguna maneira tamén cando faz ese personaxe, a min danme moitos personaxes que é o patriarcado, non? Aí, venga, el macho. Entón, bueno, pois, evidentemente, o que queres é que a xente que está sentada na butaca tome conciencia desa brutalidade, non? De decir, hostia, pues isto é tremendo. Bueno, pero no exército funcionábase así. De feito, despois, que non, para seguir con exemplos concretos, non? Pero en Martes de Carnaval non estaba unha posible timba, que sería unha timba de militares, non? Entón, Marta deu-nos a posibilidade de improvisar o que podería ser eso entre militares. Fixemos unha improvisación e dixo, isto meto aí, que era un general e todos os militares tirando unha moeda ao aire e pum, agora ti, agora metes a ti, agora unha felación, agora o que sexa. Entón, claro, a historia é que eu penso que xa se contou tanto o patriarcado, o sea, ao mellor nunca é suficiente para tomar conciencia, que falábamos antes aquí que decíamos, igualmente está moi ben facer eso como testemunha da historia, pero igual xa empezar a construir relatos diferentes, sabes, diferentes, sí. Nada, no. Sí, relatos diferentes. E por poñer outro exemplo tamén, onde no audiovisual, que nos ensaiamos nunha película de Carlos Bermud que se chamaba Magical Girl, Bárbara Leni, eu facía un personaxe onde recibía rapazas de prostitución de alto standing, entraban nunha habitación, que era a habitación de Lagarto, mentras non decían unha palabra concreta, estaban gañando cartos, supoño que ela e eu tamén como o personaxe, non? E así, a historia que, bueno, pois eso Carlos non o quixo ensayar, Carlos Bermud, o director, e, bueno, era un monólogo onde ti ves perfectamente ese corpo, porque hai un momento que lle digo desnúdate, ela saca a roupa e queda toda chea de cicatrices, non? Porque xa vivía desa maneira, era unha muller tamén sometida, despois... Entón, claro, pero, bueno, dis, bueno, todo eso, que son personaxes como tremendos do patriarcado e do uso da prostitución tamén, dis, bueno, queres pensar que eso vai facer algo sempre en que nos recibe, porque estás dicindo, bueno, cuidado co que desexas, porque estás potenciando o que estás potenciando. A pregunta, porque emocioname moito sen escoitarvos xa na anterior mesa, é pensar se realmente igualmente só tomamos conciencia nós, sabes? Se realmente estamos facendo un traballo de verdade ou haberá que cambiar algo dos mecanismos, empezando igualmente polos relatos, sabes? Pero con respecto... Ai, perdón, Laura, Bueno, primeiro, Magical Girl é unha das miñas
mis pelis favoritas, me gusta mucho. Nada, que decías de... perdón, o de perpetuar o... A máscara, porque fai reverberación co streaming. Que a veces na propia denuncia se perpetúa o relato, non? E entón estás como reproducindo aquilo, reproducindo a retroalimentación da que falabas antes, non? Isto me lembra a ese partido político impronunciable, ¿no? Que non eran nadie hasta que empezaron a sacarlos a todas horas, a pronunciarlos o nombre a todas horas, e ahora son o que son, ¿no? Pois un pouco tamén esa autovigilancia o propósito de construir de outra forma, quitarnos eso de encima, non lo podemos quitar de encima porque está aí, pero sí podemos quitárnoslo de encima de alguna forma. Entón, quitarnos esa merda de encima e vamos a facer de outra forma e vamos a tomar conciencia de outra forma. Porque isto que dis, por exemplo, de pronto entra unha forza política que di barbaridades, pero ten unha cantidad de votos extraordinarios. Hai, creo que un 86% do voto masculino, xente nova que vota Vox. Entonces, queres dicir, algo hai, algo está por facer, porque, cuidado, o sea, que por decir algo en Galicia, desde Suso Medal, que era gay, declarado no mundo das artes escénicas, non volvín a escoitar ata hai moi relativamente pouco tempo quen era gay, lesbiana, ou que tivera o que quixera ser. Entonces, quero dicir, se isto nas artes escénicas todavía era tabú en sentido de que non se dice, non tens por que dicilo, a miña vida privada, pero parece que está normalizada unha historia, e na sociedade tamén moito máis. Entonces, de pronto sale isto e sale o imaginario colectivo, estamos todos aí unga a unga. E está meténdonos ese imaginario constantemente. O sea, ti se encendes unha televisión, que espero que non o fagades moito, se encendes unha televisión, que te está chegando? O sea, de que te estás alimentando? As túas células, as tús ollos. O sea, sales con ganas de matar. Dunha forma violenta, o sea, a violencia e o medo... O discurso antes iba a que sempre que polo menos que traballas este tipo de secuencias ou de escenas, eu sempre traballei co máximo respeto, non tiven nunca un problema así, o sea, si ás veces cando tens que facer igualmente un maltratador ou algo así, que che piden algún tipo de cousa demasiado explícita, o mellor tens que regatear por aí, así, cos directores, non? Pero despois hai outra parte da industria onde algúns directores ensinan por exemplo, Patricia Go na película Intimidad, hai unha felación que é unha felación non nunha película porno, senón nunha película de autor, que además que con un tema estupendo, hai unha felación. Parece ser que eran parella nese momento, eran pareja os dous, non? Ou el fantasma del lago, que gañou un montón de premios, onde o director enseñaba todo un movimento de cruising gay, un pouco tamén como para romper un certo tabú, é unha misión tamén do arte, é dicir, mira, hai un grupo de xente que funciona así, entón, digamos que dentro da trama dese lago había unha zona cruising onde se vía como o xénero masculino gay, pois estaba de alguma maneira, aquí te pillo, aquí te mato, é el placer por el placer, funcionas dunha maneira, non? Entón tamén ás veces digamos que o sexo explícito dentro do cine, máis ben, ou tamén dentro do teatro, por exemplo, este director que veu con un espectáculo de 24 horas sobre a traxedia grega. Bueno, pues había fistfucking, o sea, había fistfucking, había rapaces que entre eles se metían o puño, non? Bueno, era un sexo explícito, pero
Bueno, o necesario, o sea, para romper tabú, es decir, bueno, esto está, existe, e tamén hai unha, bueno, pues esa parte de demostrar, non? De demostrar, pero tamén, claro, son cousas consentidas e cousas que están aí, que o fan porque deciden facelo, non? Libremente. Sí, bueno, eu creo que tamén o cine, non o que conta o cine ou o teatro, non é un reflexo da sociedade. E logo hai a doble moral, non? O que se esconde, que parece que non existe, pero que é real. Falabades antes do porno, non? O porno é das industrias que máis carto dá. E hai a parte que está sexualizada cara a muller. Quero decir que é algo que non se pode obviar, non? Como pode ser o cambio, non? Creo que tamén identificar o que, igual que a ti na vida, algo che resulta molesto que non queres facer, cando che piden o que ti facías antes, falabas antes, non? Bueno, me piden isto, eu fago e calo, porque estou xa no medio da grabación e tal. Igual partir de, claro, todo isto no teatro, pois, como están os ensaios, todo como máis pactado, non? Pero si o sexo vende, e a figura da muller vende, e iso é moi difícil de cambiar. O que tens que facer é que se a ti non te resulta violento, oye, genial, pero se non estás facendo que o teu corpo pide, hai que cambiar. E ademais, o que falaba do reflexo da sociedade, non? Eu traballei en publicidade, estábamos nunha rolda de prensa dunha venta de coches de alta gama, e despois da rolda de prensa fomos a tomar algo e tal, e un dos xefazos, estábamos así todos tomando café, me dice, bueno, si te acuestas comigo te regalo un coche. E eu o primeiro que, sabes, foi como, eso non pode ser, sabes? Entón, mirei, no, e dixen, perdón, creo que non te escoitei. Entón, claro, pensou que non me escoitar e volveume a preguntar. Entón, eu xa levantei máis a voz. E dixen, é que creo que non te entendín. Xa para deixarlo en evidencia. E entón, a contestación del foi, bueno, tú non eres desas. Vale, guai. Sabes? E encima me teño que sentir eu violenta. Sabes? É como, hai un momento que nós tamén... Isto quero facer, non me importa facelo, non me crea conflito, non me xera conflito, ou non o quero facer, non é isto o que quero, non? O problema é cando che ofrecen, ti dis que non, ou sí, non? Pero o problema ven cando estás no momento da acción, do traballo, e hai eses excesos, non? Claro, igual aí é onde temos que decir, non, isto non. Isto non. Despois dilo, pero nese momento, se eres unha profesional tamén... Que pasa? Que logo serás a rarita, a que protesta, sabes? É así de triste. Non sei... perdón, sí. Nada, era un pouco en relación ao que decía Miquel tamén, falando do sexo explícito no cine. Non vou dicir, estou a favor do sexo explícito no cine, non estou nin a favor nin en contra, pero quero dicir que tamén a finales dos anos 70, hai un documental que se chama Dentro de Garganta Profunda, que é sobre a industria do cinema porno dos anos 60-70, non? Seguro que mellor o coñecedes. E fala precisamente de como, por intereses capitalistas, non? Se creou un corte, como que se obrigou a facer porno, como o porno que chega hoxe en día, non? Porque antes desa época, nos anos 70, as películas eróticas ou con sexo explícito eran simplemente tiñan esa onda e pasaba eso na película. Digamos que había unha historia, pasaban outras cousas e tamén había sexo explícito, pero con ese corte, con esa división, se obrigou a focar solo no sexo, por un lado, e logo polo outro a erradicalo, non? E hai unha peli falando de Virgin Despentes, que en castellano é Fóllame, que traballou con unha actriz porno ou dúas actrices porno, era ela actuando, creo, non me acordo moi ben, ela dirixía, non sei se actuaba, e había sexo explícito, e era unha película, digamos que feminista, totalmente feminista, reivindicativa, e había violación, había etcétera.
Nada máis, quería, me lembrei de eso. É que en cuestión de unha cousa é pensar as cousas, non? E outra cousa é vivilas e sentilas. E isto é a diferencia, joder, cos pendientes, de verdad, vou tirar con eles. Madre de amor hermoso. Bueno, e outra cousa, esta é a diferencia, por exemplo, que vexo un pouco cos compañeiros, non? Resulta que eu, por exemplo, teño unha performance que Mónica, xa tivemos a oportunidade de traballar xuntas, Paula, ti tamén coñeces, que fala eso, sobre a violencia de xénero, non? Que pasa? Que afago un contexto moi concreto, porque quero que os compañeiros, os homes, por decirlo de alguna forma, sintan un pouco esa presión, e non é nada, porque se sabe que é teatro, que están pasando por eso, e que despois se van e que non pasa nada, e que tampouco se vai un a exceder, non? Pero sí que se fai na oscuridade, fago na escuridade, con xente moi pretiño de min, me acerco, ahora polo tema do COVID non me vou acercar, me acerco na escuridade, sí que lles toco, sí como que invado, non tal, e os ves, os notas, eu os percibo, porque non os veixo porque estou na escuridade, igual que están eles. Como fan así? Como, sabes? E digo, carainas, non? Porque despois sempre fago un coloquio e eles din, agora entendo un pouco a presión que vos sentides. E digo, para nós isto é o pan de cada día. E xa non é unha cuestión de corpos, nin de idades. A miña nai, a miña avoa, a miña filla, todas, ao longo do día sempre temos algún sentimento dese tipo. Porque vas á compra, estás alguén que te está oteando. Vas por un callexón, nin siquiera ten que ser de noite. E estás sempre como, sabes, así. É jodido, e unha cousa é o que digo eu, é pensalo, que nos comprendedes, pero outra cousa hai que vivilo. E nas cuestión das escenas máis explícitas de sexo e todo isto, ti podes ser unha gran profesional e debes de selo, non? Pero temos que tragar moita quina, é o que dis ti, xa non se pode permitir. Non se debe permitir, e por eso se fan estas mesas e hai que decilo ben en alto. María, e hai que buscar o xeito de que cando acontece e se fan escenas moi complexas que se teñen que poder facer, porque se pode mostrar todo, este suficientemente profesionalizado, porque eu pola idea que teño, polo que fui lendo antes para esta mesa me serviu a mí para documentarme tamén, é que ás veces, por exemplo, ou collen por sorpresa a actriz ou actor, ou tal, e non se organiza aquilo que se vai facer e que ten que ser, como podías dicir, ou decías do Valle, non? Porque eu vin o espectáculo e sí, é fuerte e tal, pero a min tamén me fai crecer a historia, el tema de ver la coreografía, de ver que é teatro. Creemos a veces que a realidad pode máis que a ficción para cambiar realidades. Non, porque pasa que a violencia de xénero, todos os anos todo o mundo fai unha cousa, nas rúas, os zapatos, as muertas, as lápidas, é igual. Hai que cambiar o puto discurso, hai que cambiar o discurso, o relato, hai que mostrar que outro mundo é posible. Entón, no audiovisual, por exemplo, está Paula Ortiz, unha directora que dirixindo a Patricia Dolera, non me acordo quen era o actor, e era unha violación, non? Entón, creo que o actor estaba nerviosísimo o día que chegaron ao set para rodar aquela violación, e Leticia lle dixo, tranquilo, que nos coñecemos, somos colegas, e que eres tan profesional como a min e tal, pero que ademais Paula Ortiz tiña organizada a violación, de maneira que ten que ver co que di Margarita Ledo tamén, con como se contan as cousas. Se poden contar as cousas explotando o corpo das mulleres, explotando para mal, quero decir, pero podes contar unha violación mostrándola, sobre todo cando é cámara, mostrándoa a ela. A ela non quero dicir as sus tetas, non, mostrando igual simplemente a súa recepción, que é o que fixo Paula Ortiz. Quero dicir, somos xente que nos dedicamos á creación, entón tes que estudar as maneiras de poder facer aquilo de unha maneira creativa, que quero ser explícito e mostrar que isto e lo outro, se fai dunha maneira
que ninguén se sinta, porque depois o que acontece que ven calquera mediocre, calquera director mediocre, e se la actriz pone algún reparo en el momento, estás o el eliminado. actor, pero te va a decir, pero chica, que yo soy un profesional, que estrecha, no sé qué, porque está Sí, sí, es así, casi nada. Y tú dices, no, hágamelo usted bien, igual que me dice que no haga, que me faja non sei que, non me diga. É dicir, que ten que haber un xeito que se ordene profesionalmente como facer estas cousas sin que el actor perda a forza que ten que ter para facer aquilo tan complexo, casi. No, nese sentido é que, claro, eu teño un moi amigo que é montador, que de feito está montando a última de Paula Ortiz. O sea, que planos decides mostrar e, sobre todo, que planos se gravan, porque xa decir, faise unha escena de sexo, bueno, ou unha secuencia. Entón, normalmente, sempre mostran os peitos das rapazas, como gime ella, como tal, e sí, o cudel, así un pouco así como de cañas, el escañero, e punto, non? E dices, claro, joder, digo, pues, igualmente tamén, xa que, porque, bueno, porque pode ser escenas de sexo preciosas, non? E así, ou a serie esta Euforia, que como están ahora mismo relacionándose a xente máis nova, e que están, claro, como ven porno, pois claro, as escenas de sexo en Euforia son casi pornográficas, non? A asfixia é casi a cousa máis normal que teñen aí. Entón, claro, hai tamén, digamos, que é o mellor poñer atención neso, é dicir, como, bueno, porque non empezamos a enseñar los gemidos masculinos, sabes, outra cosa, sus pezones, o sea, porque los pezones masculinos también tienen su viaje, ¿no? O sea, claro, etcétera. Sí. Pero bueno, que non sei, para os que non sodes actrices e actores, ás veces é un mundo complexo, non? Porque hai cousas que vemos, que tal e o que acaba de decir Miquel tamén é certo, o sea, o que non se amosa, o que se grava e non se amosa, e cantas, a veces, vexacións hai, non? Detrás de hai que ordenar ese, porque ata agora eu defendo sempre o Me Too. A mí ás veces aquí me decían, bueno, as de Hollywood, eu sí, as de Hollywood xusto tiñan o poder que tiñan mediático para poder denunciar cousas que non, aquí o denunciamos nós. A mí no Teatro Galego non me tocaron el culo, hostia, así. Non me meteron a mano a la teta cando era joven, non digo agora que sí, pasan, pero eu que nin o pensaba, nin eu mesma a veces era consciente, o respondías dunha maneira. Me acordo en Coruña, un amigo pintor maravilloso, un divino que xa morreu, e un día estou saindo dun sitio, pero vamos, me meteu a man así todo, e eu ni me din volta, pero mira o que é ser nova e feminista tamén, e le dice así, e apretei o paquete sin mirar para atrás. Claro, unha barbaridade, o que digo aquí, mira, ahora en stripping. Está ben falar, alto e claro, hai que falar. Tes esa reacción, pero non tiña eu na cabeza, non tiñamos nin siquiera un movimento feminista organizado, soy machista, pero non pensas que podes denunciar iso? Porque, bueno, primeiro, quen iba a denunciar aquilo? Xa che viu a policía ou quen fixera falta, non? Pero quero dicirte que estamos aprendendo últimamente moito. Eu creo que os últimos 10-12 anos son moi importantes no cambio da sociedade para entender outras sexualidades diferentes e para entender outra maneira de traballar. E o cine e o teatro ten que recollelo. Está na obriga de recollelo. As artes en xeral, sí. Sí, pero para que estamos aquí, porque na pintura está Mendieta, hai moitas mulleres, está no teatro, hai tamén, sempre houbo, como decía antes Jana, sempre houbo, pero non este aluvión, ten que ser o 50%, mínimo, como somos na sociedade, no teatro, no cine e tal. Bueno, eu propoño unha mesa feminista, pero feita por homes. Sí, eu propoño eso tamén. Tomamos nota. Non saía a fiscalizar. Preguntámoslle si queren porque tempo. Queredes vos finalizar con algo antes de que... Ou facer alguna pregunta, porque falamos tanto. Facer preguntas, compañeiras, compañeiros, xente do público, amigos e amigas.
porque creo que isto sí que dá, a outra mesa e esta dá moito para falar e para preguntar, e xa que tendes a compañeiras aquí sentadas no escenario, o sea, no escenario, no de público, e no escenario isto, e nas mesas, a aproveitade. Dádelle. Din que o máis natural é o que nos esconde, soltade, Bueno, Luma, ti tamén terías ao longo da túa inmensa trayectoria, xa que temos aquí a gran dama do teatro, hai que aproveitar tamén. Ti, ao longo da túa extensa trayectoria, supoño que tamén vivirías algunhas cuantas, non? A ver, hai outro tema que se tocou aquí de refilón, non? Que o tema o papel dos medios de comunicación no tema das mulleres, non? No tema feminista, xa Guanzuel. Eu creo que hai moitas cousas por correxir, tanto as noticias que se dan sobre abusos a mulleres, como violacións grupais, o sea, todo ese morbo que se crea en torno a todo este tipo de accións violentas, non? É unha cousa que deberíamos reclamar que se transforme de xeito inmediato, porque está prexudicando moitísimo o traballo de moitas mulleres que traballan a prol de que eso remate, de que acaben as mortes de mulleres, de que... Pero todo ese tema nos medios trátase dun xeito amarillo, non? Amarillista, por decir así. E a mí me parece un tema tamén importante para falar, non? Dos abusos a mulleres, como se interpretan desde o punto de vista tamén da xustiza, non? Bueno, creo que estamos a 1000 anos luz de chegar a estar nunha igualdade. Creo que hai un dominio dos homes nese sentido, de que se lles disculpa polo feito de ser homes. E claro, os homes son algo máis bestas e as mulleres algo máis finas, pois entonces máis delicadas, pois entonces se lles perdoa unha violación grupal, porque claro, iban medio borrachos, entón iban non sei que, non? Eu creo que son temas cos que hai que lidiar tamén dun xeito intenso, non? Tanto os medios como eso. Logo a banalización que se fai en algunhas cadeas, non? Televisivas e radios e incluso prensa e todo iso, das relacións particulares das mulleres cos homens, non? De como sempre, pois, un pouco que se ven dicindo todo este tempo, da dependencia absoluta dos homens, non? Bueno, creo que sí, que hai que cambiar de relato, pero tamén hai que ter en conta que hoxe en día dicimos, bueno, porque o relato, pero é que hoxe en día conviven moitos relatos moi diferentes, non? E cada un vai dirixido a quen vai dirixido, e iso é algo que tampouco se transforma con moita facilidade, non? De repente aparecen partidos agora de ultradereita e así que crean ilusoriamente, penso eu, non? Un retroceso sobre os dereitos das mulleres e sobre a pelexa que todas nos levamos desde hai moitísimo tempo, e que se desconsidera absolutamente e non se lles desautoriza e non... Bueno, eu creo que unha situación a que temos agora é bastante grave, porque as esquerdas, digámoslo así, as feministas, polo de agora non somos capaces de contrarrestar esta situación, este batiburrillo de relatos, non? Aí tamén eu creo que os medios de comunicación hai cousas que melloran no sentido de que hai, igual que decían de das científicas, hai asociacións, en Galicia hai unha asociación profesional de xornalistas mulleres, entonces están constante aí, pero claro, teñen pouco eco.
pero están aí constantemente denunciando como se dá unha noticia. Poñen, por exemplo, el Correo Gallego, pois eu que sei, saca tal nova dun xeito, e elas a corrixen, a colgan en Twitter e dice, la manera de, ou cando Xosé Manuel Pereiro, un dos directores de Luces, sacaba tamén, cando era decano do Colexio Profesional de Xornalistas, tamén o facía. Cal é a maneira adecuada, correcta de dar esta noticia? Sabes, porque o que ti dis, iba borracha e la violaron, ya la jodimos, se lo buscó. Ou estas cousas que sacan cando, imagínate, pois o señor que matou a muller e os dous fillos, ou non matou a muller e matou os fillos, e preguntan aos vecinos, pero era moi bueno, le debió de dar isto está pasando un pouco menos, pero si isto era hai 3 anos, a orde do día estaba que cando iso que está no imaginario da sociedade, ou cando eso de que ela faría algo malo para que la maten, porque era moi pesada, porque falaba moito, digo, divórciate, que o divorcio existe en España hai moito tempo. Non fai falta matar, non? Por moi vaca burra que nos digan que somos. Entón, sí que o relato cambia un pouco, pero como ti ben dis, nos medios de comunicación costa moitísimo, que falaba antes, de que ti, escoitando cadenas de radio ou de televisión supostamente progresistas, e os temas o día 25 e canto as actrices o mellor tamén ou as directoras tardamos como tempo en decir, pero isto non é normal, que isto que me está porque tú mismo estás descolocado, porque toda a sociedade che dice que as cousas son así, non? Pero bueno, hai que ser optimista. Bueno, con respecto ao que falaba Luma e ao que falaba desvos, bueno, eu estou con un espectáculo que leva mogollón de... Eso, empecé a facelo na escola, o texto da violación, é un texto que ao final, pois como que nunca deixo, non? E, bueno, a nivel interpretativo é un luxazo poder traballar e cada vez descubrir máis cousas, pero a nivel do espectador que o recibe, cando me dice, joder, me cortaste el rollo, non? Tives o silencio, o sea, ademais é un texto que sabes cando funciona, porque a xente está toda calada. Pero é algo que pasa na sociedade todos os días, me refiro, un cortar un rollo é o que está pasando, non? E hai que visibilizar, e os medios de comunicación o que fan é sensacionalismo, que ao final onde acabamos, non? Que é así de triste, joder, é que está pasando, é real. Non lle poñamos color rosa, nin... hai que o sea, darlle o nome que ten e centrarnos tamén no que isto ocasiona, porque tío que non podes transmitir a xente nova que eso é o normal, é o natural. Non, eso non é normal nem natural. Entón, eu creo que temos que estar aí facendo, aunque nos toquen tocapelotas, ainda que nos chamen tocapelotas. As veces tamén é que no que facemos ou podemos pasar a veces a facer un traballo, o traballo agora está de moda, máis o teatro documento, pero a veces podes facer estrictamente un traballo xornalístico e a veces é curioso. Me parece que era Günter Grass que iba a publicar un libro de poemas e entonces era sobre a selva negra en Alemania, que todos os anos era un desastre, ardendo por todas partes, un desastre ecolóxico. Falo de hai 15 anos, e decidiu, en vez de poñer fotos das árbores tal e como estaba, decidiu facer unhas acuarelas, dibuixalos, porque dixo que todos os meus concidadáns alemáns estamos todos os anos vendo, a ver, nos pasa el gobierno o tema de como está a selva negra, como arde, canto nos queda de poboación desto, vale, a ver o ano que ven como está. Desconecta, todo que nos entra de pronto por imaxen e tal, na televisión, llega un momento en que desconectas, digo en noticias, non en teatro, non? E el decidiu, optou por aquilo porque lle parecía que algo que non era a realidade pura e dura dunha fotografía tiría máis impacto, non? Foi unha reflexión que me fixo pensar, non? E entón tamén pensaba que con respecto, cando vemos moitos espectáculos, está ben os espectáculos que producen, eu vi un trociño que tes en YouTube do espectáculo e tal, e que producen ese, además de como ninguén se pon na pel desa persona que está padecendo aquilo, eso tamén ten un doble valor, non? Pero tamén é certo que ás veces
nas performances, nas cousas que se fan cada ano no 25N ou tal, se repiten e se repiten e se repiten. Hai que buscar novas maneiras de decirlo. E a min, por exemplo, nos datos sobre as mulleres asasinadas nunca aparecen os das prostitutas, por exemplo. Estas non son violadas. Por exemplo, estive lendo que no cine porno, claro, como son artistas de porno, que les den por culo, non? Pois no cine porno hai violacións moi frecuentes, porque non tiene por que estar violada unha muller nunha película porno. É unha actriz porno, pero parece que porque sea unha actriz porno é puta. Non, é unha actriz porno. É certo que a mí me costa, eu mesmo leo e digo, a ver, María Hermes, non seas prexuizosa, non sei que, non sei canto. Pero creo que hai violacións a orde do día, non? Entón, hai un montón de mortes que non están contabilizadas nesas 1111 mulleres asesinadas desde o 2003, non? Que se contabilizan os datos. Entón, a mí me parece que unha maneira de contar sería en unha película la vida de putero, tamén. Por exemplo, poño este caso da prostitución porque España e Galicia consumen en prostíbulos e en porno, pero máis que en ningún punto do Estado. E España é un dos maiores produtores de consumidores de puticlubs e tal. Quero dicir, eu non son mojigata, quero dicir, non é un problema de doble pero digo, pero haberá que facer ver porque futbolistas, cachas, divinos, que poden manter relacións con quen queiran, teñen a necesidade de ter unha persoa que está metida nunha habitación que casi todas veñen de Rumanía, de tal, de cual, que teñen un proxeneta, que non pagan nunca a débeda, que teñen que pagar, porque esta é a realidade. Logo nos veñen que hai un 5%, sí, a ver, hai un 5% de mulleres ou homes que deciden ser prostituídos, pero non é a norma. Entón, que invita a unha sociedade tan nova a necesitar para gozar ter dominio sobre aquela persona que lle vou pegar, lle vou facer tal. Entón, a mí sempre imagino a película que me gustaría ver, o sea, ese señor que va allí, ese chaval que va despois con sus padres a casa e fai unha vida normal e ten unha muller, uns fillos, porque hai algo de esquizofrenia, non? Non sei se que son desa xeración do 68, que gozas con quen tes, e tocas a quen tes, e vives o direito que non sei, pero que o relato tamén debe ser en construir en arte algo que salga do judeocristianismo, non? Porque ao final de fórmula, porque senón sempre se os malos el malo, sí, parece que bueno, non sei, falo moito, non sei se nos vai o tempo de falar. A mortificación da carne, que foi tan espallada gracias a religión, conseguiu ese efecto de anestesia, de non sentir o corpo, ou de ter medo que o corpo siente, e me imagino que este tipo de porno duro e tal te despierta, ou a xuventude que hai, por un lado hai como un despliegue de conciencia, creo que moito, bastante grande, a nivel de moitas cousas, pero por outro lado hai unha vertente moi grande que vai hacia o fascismo, non? Bueno, non sei se estou liando as cousas, pero un pouco que sí, que ese choque parece que é o único que te levanta un pouco da silla, non? Eu creo que tamén porque como temos isto, los nenos empezan desde moi pequenos a ver la bolsa en la cabeza a la chica, a ahogarla para poder follarla. Entón, eles mesmos se asustan, no pouco que se sabe sobre isto, porque non está prácticamente, pero hai expertas en educación sexual que intentan e buscan e tal. Aí está Chis Oliveira con seu libro Ámame, pero bueno, que eles mesmos se asustan do que están vendo, pero es que empezas aos 9, 10 anos que todavía eres un niño realmente, 11, atés acceso a unhas imaxes que non eres capaz de procesar, porque unha revista con un tío cachas ou unha tía cachas a procesas, non sabes? Pero este tipo de violencia é moi complicada, non? Sí, temos que ir a decir gracias. Pero que pregunte, si non... Sí, que levas tempo aí... Era unha cousa, de verdade, que non é... Non. Un tempo. Ai, estamos fora de tempo. Ai, esto daría para moito... Non miraban. Super discreto. María, despide. Bueno, pois nada, moitas grazas, nos despedimos
quedamos para o ano que ven a continuar. Grazas pola invitación, polos temas, porque ves que dan moito de sí. Grazas a todas vos por estar aquí.